Otra enmienda. Manolo. ¿Qué tal? Pleno ordinario. Estoy con... Bueno, bons días a todos. Vamos a comenzar o pleno ordinario do 27 de febreiro de 2018 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 30 de xaneiro de 2018. Hai unanimidade. Segundo punto. Segundo, bases reguladoras do Plan Único de Cooperación cos Concellos 2018. Si queren debate. 5 minutos o portavoz do Goberno. 6 minutos, perdón. Gracias, señor presidente. Buenos días a todos. Hoy presentamos neste pleno provincial as bases do Plan Único 2018 que deseñamos para a súa poboación. Dotamos o Plan Único 2018 con total de 21 millóns de euros, o que supón un incremento de 1 millón con respecto ao ano pasado. En concreto, son 11 millóns do orzamento provincial e outros 10 de remanentes. Achegamos aos 67 concellos da provincia 21 millóns de euros co principal obxectivo de mellorar a calidade de vida dos máis de 300.000 lucenses dentro da nosa aposta por ser unha diputación rural, social e coas persoas. Tal e como levamos facendo desde que estamos no Goberno, distribuímos estes fondos nos municipios en base a criterios totalmente obxectivos, como son a poboación, a superficie, núcleos poboacionais e envellecemento. Isto supón axudas dun máximo de 500.000 euros para os concellos maiores da provincia, que son o de Lugo, o de Viveiro, o de Monforte, de Lemos, o de Villalba e o de Sarria. E de 200.000 euros nos municipios máis pequenos como Triacastela, Negueira de Muñiz ou Rábade. Estes foron exactamente os mesmos criterios e obxectivos que decidimos empregar no 2016 para a distribución nos concellos dos 11 millóns de euros para a programación do POS, Servicio a Domicilio, a non dependentes a forno enerxético ou de Pomprego. O pasado ano incluímos todas estas programacións nun Plan Único, o Plan Único 2017, que dotamos con 20 millóns de euros ao introducir remanentes. Conseguimos, deste xeito, ofrecer moitas máis axudas equitativas aos concellos para máis fins como o impulso e a promoción do turismo, da cultura ou do deporte. Os resultados do Plan Único 2017 foron os seguintes: financiar con 13 millóns de euros un total de 266 obras en 67 concellos. Isto contribuiu a que no ano 2017, desde o Goberno da Diputación, liderásemos a obra pública na nosa provincia, mellorando os servicios públicos a todos os veciños e mantendo os postos de traballo. Prestar atención profesional a 1.800 maiores da nosa provincia, que non atende a Xunta de Galicia, con 1,8 millóns de euros para o servicio a domicilio a non dependentes. Xerar 315 postos novos de traballo nos concellos con 3,6 millóns de euros para o de emprego. Isto contribuiu a que no ano 2017 volvésemos a ser a institución que máis inviste na xeración directa de emprego na provincia. Impulsamos a celebración
de 71 eventos turísticos, 119 actividades culturais e 78 eventos deportivos, e sendo por excelencia a Administración da provincia que promove estes sectores. Este ano buscamos mellorar estes resultados co Plan Único 2018. Por este motivo, nas bases desta programación establecense os seguintes criterios: que, cando menos, o 50% dos fondos que reciba cada concello se destinen a novos investimentos. Isto supón un mínimo de 10,5 millóns de euros para obras de mellora ou dotación de servicios públicos nos municipios. Que os municipios destinen, cando menos, os mesmos fondos que o ano pasado, un total de 1,8 millóns de euros, ao servicio a domicilio para manter a atención que hoxe prestamos a 1.800 maiores. Destinar un máximo de 3 millóns ao impulso do turismo, de actividades culturais e de eventos deportivos. Os concellos teñen un máximo dun 30% dos fondos que reciben para esta línea. Como novidade, poderán achegar hasta 176.000 euros ao financiamento dos grupos de protección civil, establecendo un máximo de 4.000 euros por concello. Introducimos esta nova línea debido aos recortes destes fondos na Xunta de Galicia e ante as necesidades dos municipios para manter este servicio. Os concellos poderán destinar un total de 7 millóns de euros ao emprego, tendo en conta a taxa de paro que existe na provincia. Unha vez aprobadas as bases neste pleno provincial, os concellos poderán solicitar un anticipo do 50% dos fondos que lles corresponden co obxectivo de inyectar o antes posible 10,5 millóns de euros na provincia. En esta primeira intervención, nada máis. Muchísimas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día a todas e a todos. Este grupo, obviamente, vai a manifestar o seu voto favorable porque se sinte parte desta iniciativa e se sinte absolutamente parte desta nova forma de goberno que se produce na legislatura 2015 hasta o 2019, froito dun goberno en minoría que lle obrigou a escoitar, que lle obrigou a ter en conta os 67 concellos da provincia e que lle obrigou a abandonar o sectarismo que tanto perxuicio irreparable provocou a moitos concellos lucenses. Síntese parte da iniciativa non só porque o chegara a pedir a tan 17 ocasións dende o ano 2011, non só porque o curto espacio de tempo que tivo con responsabilidades de goberno intentou pôr en marcha un plan de reequilibrio económico para intentar paliar as discriminacións que sufriron moitos concellos dende o ano 7 ao ano 15, senón porque é unha forma de traballar que ten xa en marcha o Goberno da Xunta de Galicia dende o ano 2010. Creo que hoxe é o momento de recordar que só a Comunidade Autónoma Galega, xunto con outras dúas do noso país, ten a posibilidade dun fondo de cooperación local. Ese fondo de cooperación local que invirte na nosa provincia respetando absolutamente a autonomía dos concellos, unha cifra moi similar, ben é verdade que non cos mesmos criterios, aplaudo dende logo do Plan Único, de feito, como decía, este grupo foi partícipe na elección dos criterios de reparto, toda vez que, por exemplo, no Fondo de Cooperación Local, concellos como o de Lugo reciben directamente máis de 2,8 millóns de euros. En este caso, as deputacións, facendo uso da súa principal competencia, que é a asistencia e cooperación económica, xurídica e técnica aos pequenos concellos, pois o reparto para os concellos de máis población está topeado nos 500.000 euros, non? Encaixa perfectamente ca filosofía destas institucións. Podría plantexarse, dentro das novedades que se meten este ano nas bases que hoxe vamos a aprobar, pois que evidentemente os concellos fan unha valoración negativa desa reducción do anticipo, que pasamos do 80% ao 50%, ten unha explicación que nos deu o presidente e que iso non vai impedir o noso voto favorable. Parécenos
absolutamente máis respetuoso ca autonomía local a posibilidade de destinar ata o 30% en turismo, cultura, toda vez que moitos concellos desta provincia estamos intentando centrar recursos e esforzos, por exemplo, nese eido como, dende logo, un sector que dá oportunidades aos veciños e veciñas dos nosos concellos e iso, indudablemente, ábrenos portas porque nos amplía a posibilidade de destinar recursos deste plan único. Compre o mellor recordar por que temos que seguir destinando recursos á administración electrónica. E hoxe podíamos facer unha reflexión de onde están eses preto de 25 millóns de euros que esta institución destinou con un proxecto como era o Innóvate, que tan pouco resultado deu da nosa provincia e que tanto recurso público captou da mesma, non? Podría mellor facerse unha reflexión, aínda que, como lle trasladamos tamén ao presidente, aplaudimos esa oportunidade de poder destinar neste plan único tamén por primeira vez a fondos para a administración electrónica. Son algúns cambios que aplaudimos. Non podemos estar de acordo en que cite a un recorte doutra administración sobre o financiamento en servicios sociais e hoxe tamén, aínda que non estaba previsto, pero dado que vostede o citou, é imprescindible que recordemos que esa Lei de Servicios Sociais do ano 2008, aprobado por un goberno do bipartito, que foi desenrolado por un decreto do ano 2012, estableceu un sistema de financiamento repartindo en cantidades non proporcionais, pero sí establecendo que cantidade económica debía de asumir, ou polo menos que servicios debía financiar cada administración, implicando a administración autonómica, central, as administracións locais, concellos e tamén as deputacións. Foi esta deputación a única que desoeu ese mandato normativo e que se declarou na insumisión durante moitos anos ata o ano 2015, que xa en agosto destinamos preto de 600.000 euros a maiores para cubrir o servicio de axuda no fogar e que moitos maiores da nosa provincia continuaron co servicio non ca axuda económica desta institución, sino co esforzo dos concellos. Poido poñer en riba da mesa, por exemplo, o caso do meu concello, que incluso se foi a un despido da educadora social, cando era precisamente un dos perfís que tiña que asumir a institución provincial según ese decreto do ano 12. Aproveito tamén para saudar o voceiro do BNG do meu concello que hoxe nos acompaña. Dito iso, teño que poñer en valor que este goberno en minoría foi quen de cambiar a forma de traballar. E iso é un logro de todos, indudablemente, do Partido Socialista, que foi quen de rectificar, que foi ben de aceptar as propostas que lle fixemos aos grupos da oposición e que fomos capaces entre todos no ano 2016 de construir unha institución provincial distinta. Foi tamén gracias ás aportacións do Bloque Nacionalista Galego, un partido cunha representación minoritaria nesta Cámara, pero, dende logo, moi determinante tamén nesta legislatura e que nos permiteu, como digo, mudar ese sectarismo que pedían a gritos moitos concellos. E tamén, e remato o meu primer turno, gracias ao esforzo dos funcionarios, que hai que recoñecer un traballo absolutamente arreo nun novo sistema, nunha posta en marcha de novos procedementos que evidentemente lle supuxo un cambio. E hai que decir que tiveron unha atención exquisita a todos os funcionarios das administracións locais e non falo en nome só do meu concello. Por iso, aínda que evidentemente poidamos corrixir algunha cousa que aínda se pode corrixir para o ano que ven, esperamos ademais que seña tamén en data temprana no ano para que os concellos poidan incorporar os seus orzamentos. Hoxe, para esta institución, para a provincia fundamentalmente, para os concellos, é un bon día e este punto é unha boa nova. 6 minutos, o vocero do BNG. Espero que non sean necesarios os 6 minutos. Moi bons días a todas e a todos. Nós, dende o BNG, xa dicíamos, cando se aprobaron os orzamentos, que o que
o propio regulamento do Plan Único iba a ser algo moi importante para nós e que, dende logo, intentaríamos facer algún cambio na liña que nós viñamos defendendo dende sempre. O ano pasado, cando se aprobou, era a primeira vez que se levaba a cabo, era máis importante ou era prioritario poñer en marcha o propio Plan Único que, ao millor, entrar nos propios detalles do regulamento. Tamén o dixemos o ano pasado, este ano era o momento de empezar a facer cambios. Nesa liña, fixémolo públicamente e trasladamos ao presidente unha serie de propostas para introducir no regulamento que en varios puntos delas foron atendidas, cuestión que nos parece, cando menos para este ano, suficiente para tamén darlle o voto favorable a este regulamento. Concretamente, entre as que foron atendidas estaba a proposta que facíamos de eliminar o que é o tope de gasto de 8.000 euros, quero lembrar que era, para cultura ou deportes ou mesmamente turismo. Non? Eliminar ese tope que foi sustituído por unha cuestión xeral, creo lembrar así, do 30%, que nos parece máis ou menos suficiente. Dicíamos nós que non era a Diputación, non debera ser quen de tutelar desa maneira o que aos propios concellos para dicirlles canto podían gastar ou canto non podían gastar en temas tan importantes como é os temas de cultura, de deportes ou de turismo. Tamén manifestábamos, e non é ningún segredo que dende o BNG somos bastante críticos co efecto que pode ter na loita contra o desemprego programas como o chamado de Pomprego, entonces manifestábamos que non nos parecía moi normal obrigar os concellos a que tuveran que investir unha cantidade mínima nesa forma de crear emprego, que podía haber concellos que dentro da propia autonomía local, dentro da independencia que ten cada concello, pudera considerar que hai outros mecanismos máis axeitados, máis viables ou que teñen un efecto máis importante para pelear contra o desemprego nese concello e que tuveran mellores resultados co propio Emprego. Tamén, nese sentido, mellorouse o regulamento de forma que cada concello, se quere seguir co sistema do Emprego, valerá como gasto justificable o Plan Único, pero se quere facer outro tipo de mecanismo de creación de emprego tamén poderá facelo. Co cal, parecenos que tanto unha cousa como a outra son avances importantes, como decía antes, suficientes para que votemos a favor. E queda pendente, intentaremoslo de novo o ano que ven, cuestións tamén que nos parecen importantes, como, por exemplo, que o que as propostas dos concellos teñen que ser aprobados polos respectivos plenos para implicar en cada concello a todas as forzas políticas, que todas as forzas políticas poidamos facer propostas, que todas as forzas políticas en cada concello coñezamos cal é a proposta do concello e que non queden esas propostas ás veces tapadas ou escondidas detrás das portas dos salóns onde se celebran as xuntas de goberno. Cuestión que leva consigo tamén que en moitos casos a propia ciudadanía non saiba cales son as propostas concretas do Concello. Queda pendente po ano que ven e intentaremoslo outra vez o ano que ven intentar que se incluya. Ao mesmo tempo tamén propoñíamos que se estudara, parece ser que técnicamente non é posible, seguiremos mirando cara ao ano que ven, que se introducira algún tipo de criterio no reparto dos fondos do Plan Único que tuvera en conta a discriminación a que someten algúns concellos por parte da Xunta de Galiza. Parece fundamental, se é certo que o Plan Único ten que ser un plan de reequilibrio económico para os concellos que esteña en conta esa discriminación a que somete, como dicía antes, a Xunta a moitos concellos. Parece ser que teóricamente é complicado de facer, pero, non desistiremos en que eso se leva a cabo cara ao ano que ven. Non parece moi normal que se a Diputación decide repartir de forma obxectiva todos os seus fondos, logo outras administracións que tamén financian dun xeito moi importante aos concellos non o fagan. Co cal, desta forma, algúns concellos están tendo unha doble financiación, mentres que outros só reciben a parte que corresponde por xustiza da propia Diputación. E logo, xa para rematar, xa máis unha manifestación de corte político, mandar un mensaxe desde a propia Diputación de Lugo, por neste caso, por exemplo, a Diputación de Ourense, que nin fai isto, nin nada que se pareza nin de lonxe, nin parece ser, polo menos polo que se comentan compañeros de Ourense, teñen unha intención de facelo. Que quede claro que isto é un plan que se leva a cabo, esta forma de repartir estes fondos públicos nas Diputacións, na Diputación de Lugo, na Diputación de Coruña e na Diputación de Pontevedra. Diputacións onde o BNG neste caso é fundamental para o goberno en Coruña
en Pontevedra, estando con responsables de goberno, e no caso de Lugo, na oposición, tamén o defendemos desde o principio. En todo caso, o BNG defende esta forma de repartir cartos públicos en todos os sitios onde ten ocasión. Esteña no goberno, esteña na oposición, e así o seguiremos facendo no futuro. 3 minutos o vocero do goberno. Bueno, nesta segunda intervención, decir que poñer en valor precisamente que a Cámara tea de acordo en aprobar por unanimidade o que é este plan único. E teño que dicir tamén que, con relación a eso que dicía a señora Candia, que efectivamente somos un goberno minoría, pero sendo un goberno minoría, nós somos quen propoñemos e nos poñemos encima da mesa de que maneira se vai distribuir este plan único. E é voluntad deste goberno, precisamente, que sea ese reparto dunha maneira equitativa. Noutras administracións en que ten maioría e que podían facelo da mesma maneira, pois, sin lugar a dudas, esa voluntad brilla por súa ausencia, caso como é o da Xunta de Galicia. A min non me gusta incidir nestas cousas, porque hoy estamos para aprobar algo, hoy é un día de alegría, un día que o Goberno da Diputación pode felicitarse precisamente por poñer encima da mesa un plan único con un reparto equitativo para toda a provincia, pero, sin embargo, gustaríame recordarlles que no ano pasado, entre os meses de xuño e novembro, a Xunta de Galicia aprobou máis de 16 millóns de euros en axudas para 21 concellos da provincia de Lugo, e deses 21 concellos, 19 eran gobernados precisamente polo Partido Popular. O sea, eu entendo que os Partidos Populares, os concellos do Partido Popular poden ter necesidades, pero tamén entendo que os outros tamén as temos. E se un ano eses concellos do Partido Popular pois ten unha financiación moi superior ás dos outros partidos, pois no ano seguinte deberase compensar eso de alguna maneira, cousa que non sucede habitualmente. Eu vexo aquí inversións da Xunta de Galicia, de Augas de Galicia, moi importantes en distintos concellos da provincia de Lugo. Eu, desde o concello que presido, o Concello da Fonsagrada, nos propuñemos a Augas de Galicia cun tema de depuración, cofinanciar precisamente ese proxecto que xa ten eles desde fai moitos anos, ese proxecto que quedou xa desde o bipartito, que é un proxecto que incluía finalizar o saneamento de Fonsagrada. Nos ofrecemos financiar o 20%, que a nosa partida fose antes cada Xunta de Galicia, dixonos que non había acordos, que non estaba dentro dos planes da Xunta de Galicia, e, en fin, a voluntad política non existía. Quero dicir con isto que é moi distinta a maneira de tratar como fai a Diputación os concellos de toda a provincia a como fai a Xunta de Galicia. Espero que isto vire non tardando moito tempo e espero que este exemplo que a ciudadanía cada vez estou seguro de que vai reconocer máis, que é precisamente ese trato equitativo, entre comillas, porque sempre pode haber alguna pequena discriminación, que se fai desde a Diputación de Lugo, ese exemplo sea o suficientemente fuerte para que a ciudadanía tamén a nivel da Xunta de Galicia poda reclamar que eso se faga da mesma maneira. Reiterar o agradecemento precisamente polo planteamiento da aprobación deste plan único e nada máis. Moitas gracias. 3 minutos a vocero do Partido Popular. Sí, pois, intentando minimizar o que se para, non? Porque, indudablemente, nos podíamos traer aquí pois as cifras do que invisteu a Deputación entre o ano 7 e o 11 e o ano 11 e 15 no seu concello e comparalo, por exemplo, co de Sabiñao. E poderíamos entrar nunha discusión de cifras que vostede coñece seguramente incluso mellor que a nosotros, e que evidenciaría o que da maneira máis elegante posible intentei definir na primeira intervención. Podría incluso traer a Xunta de Goberno previa ao Congreso Provincial, que lle invito a vostede a lela, do Congreso Provincial do Partido Socialista, en donde encontrará incluso algunha sorpresa. Pero creo que hoxe non é o día. Vostede citou a forma de traballar da Xunta de Galicia e eu citeille o reparto de 119 millóns de euros
sendo un fondo de cooperación respetuoso coa autonomía local que dá recursos e que, insisto, de todas as comunidades autónomas de Galicia, só hai 3 comunidades que a teñen, e que este ano se incrementou en 3,6 millóns de euros máis. Citeille Lugo Cidade, que mentres que a Deputación no Plan Único lle concede 500.000 euros, o Plan de Cooperación casi lle dá 3 millóns de euros, pero podría citarlle Monforte, que a Deputación Provincial de Lugo concédelle no Plan Único 500.000 euros e no Fondo de Compensación Local leva 732.000 euros. Minimizar o Fondo de Cooperación Local é, como alcalde, pois absolutamente kafkiano, porque é unha realidade que vostede administra e que indudablemente a precisa para resolver os problemas dos veciños, porque realmente os concellos si demandan un novo sistema de financiamento, insisto, que días como a hoxe é para aplaudir que se mellorou moitísimo nesa provincia, é porque son a administración máis cercana ao cidadán, indudablemente teñen que atender moitos servicios, a veces competencia directa e outras non, porque os que primeiro chegan á necesidade teñen a obriga de ser os primeiros en atendera. Non? Todo isto son realidades que están aí absolutamente ao alcance de todos os cidadáns, pero que, sobre todo, os alcaldes temos a obligación de reconocelo e de poñelo en valor. É indudable que hai cousas que se poden mellorar. Un compañeiro do Bloque Nacionalista Galego miraba hacia Ourense. Seguramente en Ourense temos cousas que aprender e tamén teremos cousas que ensinar. O que sí é verdad é que é unha pena que o seu grupo, que sí que foi determinante durante 8 anos, non mirara a outras administracións hasta esta. Non? E se facemos unha conclusión a todo o que pasou, vaya por diante que un goberno en minoría ten total legitimidade. E vaya por diante tamén que, mentras outras forzas políticas defenden que as institucións provinciais teñen que ser meras transferencias de fondos sin ningún tipo de proxecto de provincia, este grupo sempre dixo que o goberno ten que ter o seu propio orzamento e ten que ter o seu proxecto de provincia, especialmente en provincias como a nosa, que hai circunstancias nas que temos que invertir recursos como provincia, co proxecto provincial. E somos absolutamente respetuosos a que o propio presidente teña os fondos para poder levála a cabo e que non se vacíe absolutamente de contido económico e que todo quede reconducido ao Plan Único. Vaya por diante iso. Ahora, unha vez dito iso, se facemos un análisis serio e riguroso do que pasou aquí, o único que pasou é que non teñen maioría suficiente para seguir invertindo como invertían hasta o ano 2015. E o Plan Único veu para quedarse. A marxe de quen goberne nun futuro, é imposible que deixe de repartirse o diñeiro atendendo as necesidades do Concello. Por iso, os que hoxe estamos aquí, e remato, debemos de aplaudir a xenerosidade. Pero sí que cando expoñemos todo iso, tamén debemos ser o máis realistas posibles e non contar medias verdades ou, en algúns casos, verdadeiras mentiras. 3 minutos o vocero do BNG. Moi breve. Quédome coas últimas palabras da señora Candia, onde dice que este plan ven para quedarse. Esa é a intención. Incluso a intención é que funcione tan ben que incluso o día de mañá, na seguinte legislatura ou noutra, cando haxa un goberno con maioría absoluta, inda que queira desmontalo, que non poida, ou cando menos que os concellos que poidan ser prexudicados non lle permitan que o faga. Non? En todo caso, tamén estou de acordo que hoxe non é o día para pelearnos, por así decirlo, é un día para eso, para poñer en valor non o que significa e o exemplo que ten que ser o Plan Único da Diputación de Lugo para todas as administracións. Dicía eu antes que lle pasáramos dende o BNG unha serie de propostas ao presidente que fixéramos públicas tamén no seu momento. Creo que é importante eso, que non foi nada segredo ni nada escondido. Unha das cousas tamén que lle pedíamos, que polo que vexo tamén se vai dar, é que
fora unánime a aprobación deste regulamento. Non? Algo tan importante como é o investimento de 21 millóns de euros en todos os concellos da provincia, que vai afectar a todos e cada un dos concellos da provincia, gobernados por distintos colores políticos, o normal é que o seu regulamento seña aprobado por todos. Se só aproba unha parte, vai ser o regulamento só dunha parte. Non? En todo caso, pois, sería positivo, como así é, que seña unánime, co cal é o regulamento do que todos nos dotamos. Igual que o defendíamos, se lembra, pois o mismo para o regulamento desta Cámara ou para outros serie de asuntos que regulan a nosa vida a todas as forzas políticas que coexisten nesta institución e que, se non se aproban por unanimidade, sempre van ter os seus problemas cara ao futuro. Tamén se cumpre co cal perfecto e intentaremos no futuro seguir a mellorar este plan único, este regulamento, tanto o propio plan como o regulamento, e esperemos que o ano que ven estiamos falando nos mesmos termos, cun plan único incluso con máis fondos e seguindo a mellorar entre todos e entre todas o que é o que regule as bases dese plan único. Un minuto para rematar a voceiro do Goberno. Bueno, moitas gracias. Para rematar, agradecer precisamente o que xa agradecín na intervención anterior. De todas maneiras, quería dicirlle á señora Candía e ao Grupo do Partido Popular que se votamos a vista atrás e miramos o reparto que se fizo postos a votar a vista atrás, votémola a toda a democracia. O reparto que se fizo de fondos nos distintos concellos, eu creo que a Fonsagrada ainda está en clara desventaja con relación á inmensa maioría dos concellos da provincia, independientemente de cual sea a súa extensión ou a súa población. Pero dito isto como anécdota, antes de cerrar a intervención, quero reiterar ese agradecimiento precisamente porque este plan sea un plan que, como dixo a señora Candia, veña para quedarse e que isto sea tamén un exemplo do que se pode facer desde unha institución independientemente do número de diputados que teña cada un dos grupos. Moitas gracias. Entendo que hai unanimidade, non? Pois eu alégrome de que neste punto haxa unanimidade e tamén dicir un pouco que para formarse parte dun plan único, e digo yo, o Partido Popular, hai que votarlo a favor. Eu creo que é a primeira vez que isto ocurre nesta legislatura, non? E levamos xa 2 anos, 2016-2017, pois distribuindo máis de 80 millóns de euros entre os concellos da provincia. De feito, somos a administración que máis invirte en obra pública. Somos a primeira que xera emprego, con diferencia, e somos a primeira que tamén, eu creo que máis invierte en cultura, deporte e turismo. Obviamente, este ano pose en riba da mesa outros 21 millóns de euros, que vai permitir que un mínimo de 10,5 millóns de euros sexa para investimentos e para mellora de infraestructuras públicas en todos os concellos da provincia, que se pode dedicar a emprego un total de 7 millóns de euros e que ao SAF se poda atender a máis de 1.800 persoas que estamos atendendo e que financiamos solamente a Diputación. Non? Eu creo que a primeira vez que estuve e que tomei posesión como presidente, creo que dixen que entendía a política como a capacidade que temos os políticos para mellorar a calidade de vida dos veciños e nese senso o que se está facendo unha política con maiúsculas desde esta Diputación. Non? Espero que outras administracións, e me refiero á Xunta e máis ao Goberno Central, tomen exemplo desta distribución de fondos de maneira obxectiva e de unha vez por todas se reparta e se faga pola provincia. E dicía ao Partido Popular que se preocupe pola provincia. Creo que é fundamental unha provincia como a nosa que está abandonada pola administración da Xunta e polo Partido Popular en Madrid, que tomen exemplo, instalen a hemodinámica as 24 horas que se leva demandado hai tanto tempo, que se poñan a mellorar as infraestructuras. Eu podo dicir que prácticamente non hai unha obra da Xunta nin do Goberno Central ahora mesmo na provincia, e creo que o único que reparten obxectivamente, que é o PEN, o único que fan é baixalo nunha cantidad importante para todos os concellos da provincia. Así que o que lle digo é que o Partido Popular toma exemplo deste plan único e tamén me alegro de que diga a portavoz do Partido Popular que isto ven para quedarse. Tamén me alegro. Bueno, entendendo que hai unidade, pasamos ao seguinte punto. Terceiro punto. Terceiro, proposta de corrección das bases específicas do concurso ordinario anual para a provisión do posto de secretario, secretaria interventor, interventora
do Servicio de Cooperación e Asistencia Non sei se queren debate. Vamos a absternos en este punto. Non hai debate. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Cuarto, proposta de contrato tipo de prestación de servicios de recría en execución da concesión de xestión e explotación do Centro de Recría Galloso Castro dependente da Deputación Provincial de Lugo. Si se queren debate. Sí. Bos 6 días. Bos días, señor Non, presidente. 6 minutos o procedo do Goberno, en principio. Bos días. Eu creo que é un tema que, desde o meu punto de vista, non debía admitir debate, porque é un contrato puramente técnico, feito donde xa está recollido a maior parte no contrato de adjudicación, pero eu non teño moito máis que comentar ao señor Ulla. Non sei se el ten algo que dicir, ou outro grupo, BNG. Sí, bos días, como decía o señor presidente, señoras e señoras deputados. Sí, solo que por parte do deputado delegado se fixese unha aclaración con respecto aos erros ou imprecisións que puxemos en riba da mesa na Comisión de Medio Rural e que me dixese como quedaba redactado o contrato e se axustaba xa o que falamos na Comisión de Medio Rural. Si me pode ler o contrato como queda, porque non nos pasaron esa documentación, tal como queda redactado para a súa aprobación. Vamos a ver, eu creo que se hai un erro, as autoridades competentes, os técnicos, xa o pasarán ou solicite usted por escrito para que lle pasemos un... Eu creo que o temos aquí, justamente se un número distara da realidade, que eu creo que é unha insignificancia, e se tomará nota e pasa un escrito dicindo este punto e isto e eles que o teñen que corrigir porque eu acabo de dicir que é un puramente técnico e xurídico. Non digo que non sexa algo técnico e xurídico, pero se realmente vamos a aprobar un contrato, eu creo que debería estar por escrito e saber o que vamos a aprobar. Eu creo que tanto, non sei por parte do BNG, pero o Grupo Municipal do Partido Popular gustaríalle saber o que vai a votar e na súa literalidade. Se na proposta que nos pasaron, efectivamente comentamos que había erros e que había que corrixir algo, se quedou en que se iba a corrixir, lóxicamente, se vamos a traer ao pleno e vamos a aprobar, eu quero saber o que vamos a votar, polo menos, na súa literalidade. Eu creo que teñen a proposta Ou me na equivoco. documentación do pleno, non? Non está corrigida na proposta de documentación do pleno? En este grupo non a temos, polo menos non se nos fixo chegar esa corrección e esa nova proposta do contrato. Pero non hai unha documentación no pleno do contrato? Non teñen a documentación do pleno? Non é corrigida? Eu creo que eran datos, bueno, eu creo que é unha cosa que se pode, vamos, corregir. Se hai algún dato, creo que eran problemas de fechas, como usted falou, non sei se viu algunha máis. Eu supoño que tampouco non hai ningún problema en cambiar, é dicir, que nese aspecto non teremos problema en cambiar. Non sei se, bueno, pasamos yo o antes posible e se hai algún erro creo que se pode corregir no seguinte pleno. Eu entendo que sí, pero dende a data de que se fixo a Comisión de Medio Rural, eu creo que houve tempo suficiente para facer esa corrección. Disculpe, pensei que estaría corregido aquelas incorreccións que había, aqueles erros que había, pensei que estarían corregidos e que estaría na documentación. Non é un fallo, obviamente, enoso, pero tampouco non vou dar que sea un problema técnico, non? Máis que outra cosa. Se non me intentamos baixalo ahora, se pode baixar ou ir buscalo. Claro, pero lóxicamente, se vamos a aprobar, que aprobamos? O documento cos erros ou en precisión? Non, as correccións que eran de fechas. Pero non sei se é corregida, se non. Non sei se é corregida, se non. É que non sei se é corregida esta, se non.
Vamos a ver, eu que non me podo acordar, este día 27 de xuño se publicou no boletín todo o que se acordou cando se adjudicou xa a concesión, dei sale recollido a gran parte deste documento, eu non teño moito que dicir. Claro. Creo que na acta da comisión están as correccións e a acta está incorporada á documentación. De todos modos, se hai algún erro máis, pois supoño que se poderá corregir sin problema ningún. Eu lle vexo... Se o BNG, si quere... Nós, na Comisión de Medio Rural, abstivémonos, creo que foi a abstención do Partido Popular, e a abstención nosa tamén. Eu creo que para salir deste embrollo, para aprobala, pois que quede supeditado a chega o que está pedindo Ulla, me parece. Non sei. Non llevemos outro inconvinte, non llevemos ningún outro inconvinte. Vamos a ver, eu creo que na documentación que tedes hai a acta da Comisión Informativa onde se corrigen aqueles erros, e non sei se se corrigiron o máis, sabía, porque iban a revisala. Nesta documentación que tedes aí teñen a acta da Comisión Informativa na que se corrigen eses erros. Sí, eso sí. Ben, sí, entendo que temos a acta que non a tiñamos ata de agora, pero creo que o máis lóxico, o máis normal sería que se vai aprobar hoxe, ben no punto de orde do día, que nos fixesen chegar a modificación do contrato recollendo o que aquí se manifestou e que está recollido na acta da Comisión de Medio Rural. O máis lóxico e normal sería de feito que aprobamos eso, que tivésemos ese documento xa correxido. Sin problema, se vos pasará. Se está recollido e hai a intención de que eso sí vai a recoller literalmente o que se aprobou na Comisión de Medio Rural e que está recollido na acta, pois non habría inconvinte. Por suposto que se vai a recoller, eso está recollido na acta e ten que incorporarse ao documento do contrato, sin problema ningún. Non sei se queren máis intervencións, se non pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. Quinto punto. Quinto, proposta de cesión dos terreos do aparcadoiro do campus de Lugo, anexo á Biblioteca Intercentros, dende a súa intersección coa rúa Pablo Iglesias, a favor do Concello de Lugo, así como a adecuación dos accesos e urbanización do edificio para centro de día para persoas con TEA emplazado na rúa A do campus universitario. Non sei se queren debate. Entendo unanimidade, votamos a favor. Unanimidade, entonces. Sexto punto. Sexto, moción do Grupo Provincial Socialista para a conservación, protección, difusión e investigación arredor do monumento de Santa Eulalia de Bóveda. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. O monumento de Santa Eulalia de Bóveda está recoñecido como un dos elementos máis senlleiros da provincia de Lugo e trascende, polo tanto, o patrimonio cultural galego. A estas alturas non é preciso entrar en detalles, porque creo que todos e todas nós coñecemos e recoñecemos sobradamente o importante valor patrimonial de Santa Eulalia de Bóveda. Simplemente para refrescar memoria e dun xeito rápido, recordarlles que este monumento, que ten a súa orixe na época tardorromana, é único, primeiro, pola súa configuración arquitectónica, pero segundo, e tal vez como valor máis destacado, o valor artístico que lle outorgan as pinturas murais que conserva. En canto á súa orixe e ás funcións para que foi diseñado, isto deu lugar a múltiples interpretacións. A última deles, defendida fai pouco tempo, nunha documentada tese doctoral. Pero para saber se isto foi un monumento funerario independiente ou se formaba parte dunha vila, dunha necrópole, necesitaríanse moitas máis investigacións, que nunca, por certo, ata o día de hoxe tiveron en conta o conxunto. Case non se realizaron escavacións e faltan achegas científicas para poder contextualizar o monumento no seu entorno. Desto que lles acabo de explicar, someramente fácil deducir que se precisa invertir en investigación arredor deste monumento. Pero non só en investigación,
porque a súa propia configuración e tamén o lugar onde se atopa fai que Santa Eulalia sexa un monumento moi delicado e precise de continuos traballos de vixilancia e mantemento para evitar o seu deterioro. Traballos que, polo que sabemos e polo que nos din os especialistas, a Xunta de Galicia, responsable, por certo, de Santa Eulalia de Bóveda, non está a realizar. Hoxe, precisamente, anuncian vostedes, o Partido Popular, 1 millón de euros de inversións en Santa Eulalia de Bóveda por parte da Xunta. Pero isto é dende o ano 1984, 34 anos, señores do Partido Popular, o que tocaría a 29.400 euros o ano para o mantemento e restauración deste monumento. Se facemos un pouco de memoria, dende o seu descubrimento aló polo ano 1926, foron varias as intervencións feitas no monumento, non todas atinadas, por certo, todo hai que dicilo, pero as últimas foron levadas a cabo a comenzos dos anos 90 e os últimos traballos de conservación da cuberta realizáronse no ano 2006 e 2007, anos, por certo, nos que vostedes non gobernaban na Xunta de Galicia. E dende aí, e coa chegada de Feijóo, o Goberno da Xunta, a Dirección Xeral de Patrimonio deixou de facer todo tipo de accións de conservación e mantemento a pesares do estado do monumento que empeora co transcurso do tempo. O abandono chegou a ser tal que o ano pasado, en setembro do 2017, Santa Eulalia de Bóveda pechou as súas portas. E non as abriu hasta finais de xaneiro deste ano. Por certo, casualidades da vida, abriu de novo a mesma semana que dende a Deputación e a través do Museo Provincial de Lugo se inauguraba unha exposición cos debuxos orixinais de Elías de Segura reproducindo as pinturas de Santa Eulalia. Pero iso é o de menos. O importante é que o monumento non permaneza no esquecemento tal e como ten a Xunta de Galicia na actualidade. A vostedes ao mellor non lle lo contaron, pero fai anos que investigadores expertos en Santa Eulalia están a denunciar os graves problemas que sofre. Incluso enviaron informes á Dirección Xeral de Patrimonio dando conta do seu claro deterioro sen que a Xunta de Galicia, responsable deste ben único, fixera absolutamente nada. Alá polo ano 2011, alertábase por parte destes expertos do deficiente estado de conservación do monumento. Por unha parte, porque se utilizaban métodos de secado ambiental que estaban deteriorando esas maravillosas pinturas e únicas por outro lado, e outro polo agravamento das continuas filtracións de auga que as estaban deteriorando visiblemente. 3 anos despois das denuncias e do informe citado, a situación de Santa Eulalia non variou. En todo caso, empeorou, incluso como é visible a ollos de alguén que non sexa un experto. Eso sí, agora din os responsables da Xunta na nosa provincia que lle arranxaron a caseta a Garda, a cal acaban de contratar, que acondicionaron un aseo para as visitas, que xa hai wifi, e que lle limparon tamén os canalóns e algunhas arquetas. Eso despois de ter pechado durante meses. Esquecíame, tamén puxeron uns aparatiños para medir a humidade, eso sí, non para evitala. Falemos claro, o único monumento no que non se fixo nada, dende que chegou o señor Feijóo á Xunta e no que sí se viña actuando con anterioridade na nosa provincia é este, Santa Eulalia de Bóveda. E isto ponse de manifesto nas respostas a preguntas en sede parlamentaria dadas pola Dirección Xeral de Patrimonio, nas que confesan que o único que estaban a facer era tomar datos e mostras sen realizar ninguna acción de conservación, nin siquiera de mantemento. Como Santa Eulalia non podía continuar nese lamentable estado de abandono e deterioro, a maiores e para máis inri dende setembro do ano pasado coa porta pechada, a Xunta de Galicia puxo en marcha unha campaña para lavar a cara no relativo a este BIC, executando traballos en precario que non frean o seu deterioro e deixando de lado as novas investigacións que poden ampliar o noso coñecemento sobre este enclave arqueolóxico, artístico e histórico tan singular. En todo este tempo, nin siquiera remataron o estudio sobre a situación de Santa Eulalia de Bóveda, que leva pendente dende o ano 2013. Eu creo que xa non debo alongarme máis, coido que o tempo do meu turno estará a piques de rematar, e por iso lles pido que se sumen á proposta de acordos que lles achegamos a través desta moción dende o Grupo Socialista, coa única finalidade de velar por este monumento singular que ven de interese cultural dende o ano 1985. Moitas grazas. 6 minutos o voceiro de Benega. Nada, moi breve, pois a importancia que ten
Santa Eulalia de Bóveda xa explicou moi ben a deputada do Partido Socialista, co cal non fai falta máis incidir nelo. En todo caso, ratificar, dende o punto de vista do BNG, pois, o abandono que normalmente somete a Xunta este tipo de monumentos, chamémoslles así, e, sobre todo, poñer en valor outro caso que hai na provincia que creo que merece unha intervención urxente, como é o caso dos frescos da Igrexa dos Vilares, que a Asociación Lareira de Sonos anda traballando para a súa restauración e que está, como sempre, tropezando, non? Ou tropezando, sí, é a palabra mellor, máis a caída coas distintas administracións que parece que non lles interesa para nada rescatar tamén estes frescos, non? Cuestión que se pode perfectamente extrapolar a outra serie de monumentos que hai ao longo da provincia. Simplemente sobre que votaremos a favor e non olvidarse de outros monumentos moi importantes que hai ao longo da nosa xeografía. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días a todos e todas. Bueno, por a nosa parte entendemos que chegan tarde con este asunto porque todo o que aquí plantean nas propostas de acordo nesta moción xa foi debatido, foi consensuado e aprobado por unanimidade na Comisión Cuarta de Cultura do Parlamento Galego o pasado día 11 de outubro de 2017, polo que actualmente se está a traballar nesa liña. Vostedes traen a este pleno, sen saber por que motivo, algo que xa está aprobado na Xunta de Galicia. O texto aprobado por unanimidade no Parlamento contiña a seguinte redacción: instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha as medidas aprobadas pola Comisión Cuarta de Educación e Cultura do día 19 de maio do 16, establecendo un plan de mantemento e recuperación do patrimonio de Santalla de Bóveda que consigne os recursos orzamentarios necesarios á maior brevidade posible, dirixirse a outras institucións, nomeadamente Concello de Lugo e Deputación Provincial, para a posta en valor, promoción e divulgación do patrimonio de Santalla de Bóveda. Isto é o que se aprobou no pasado mes de outubro no Parlamento e que agora vostedes pretenden volver a aprobar no pleno da Deputación, semellando a erixirse nos protectores ou defensores de Santa Eulalia de Bóveda. É rotundamente falso que dende a chegada do Partido Popular ou dende a chegada de Feijóo á Xunta de Galicia non se fixase nada por este monumento. Poderán criticarse, en términos técnicos, as actuacións levadas a cabo por ter sido máis ou menos acertadas. Non discutimos, ao contrario, poderán discutirse os métodos de intervención, pero o que non se pode soster é que se desatendese o monumento, como tamén é falso que as actuacións só se reducisen a tomar datos ou mostras, xa que se levou a cabo unha importante labor de limpeza, de conservación e incluso de rehabilitación. Sin ir máis lonxe, e xa de modo resumido, no ano 16 levouse a cabo a limpeza, o rexuntado con morteiro de cal e recolocación de pezas desprazadas na cuberta de pedra do edificio, a reparación e impermeabilización do forxado da cámara bufa, colocación de canal de aceiro inoxidable para a recollida de escorrentías da cuberta, colocación de albardillas de granito sobre os relevos pétreos existentes nos muros laterais para protexelos da choiva, porque o problema do monumento son as filtracións, limpeza e rexuntado con morteiro de cal do muro de cachotería medianeiro ao norte. Isto é algo máis que conservación e mantenimiento e que labor de control. Isto é unha auténtica labor que pon de manifesto que hai un interés por protexer o monumento e por rehabilitalo. O investimento para o ano 2016 foi de 61.704 euros. Non se pode dicir que quedara desatendido pola Administración que ten a tutela do monumento. No ano 17 levouse a cabo a limpeza do pavimento da piscina, a aplicación de biocida nas xuntas do pavimento, revisión da pintura mural, limpeza da colonización biolóxica que medra nas zonas de desaugue da cuberta e do ámbito do Nartes, elaboración de controis higrométricos. Simplemente os estudios e controis da humidade para estabilizar a humidade no monumento superaron os 40.000 euros de inversión. Polo tanto, nós entendemos que se isto é desatender un monumento, para ser nun ano solo, parecenos unha inversión respetable. Entendemos que é algo máis que toma de datos e mostras, contrariamente ao que manifestan vostedes. É difícil soster, o noso modo de ver, cando menos en términos políticos, unha acusación de abandono do monumento cando
a administración que se encarga de protexer este monumento levou a cabo nos 2 últimos anos estas labores de actuación, polo cual, volvendo a reiterarnos no que antes dixemos, eu creo que vostedes fan todo isto porque queren aparentar unha falsa preocupación sobre o monumento que coincide xusto coa xornada que teñen organizada para dentro dunhos días. O que vostedes queren, o noso modo de ver, é un titular de prensa no que se diga que a Deputación Provincial se preocupa por este monumento cando a Xunta non o fai. Miren, ademais, hasta que punto se contradicen vostedes que a propósito desta xornada que organizan nunha entrevista concedida a unha emisora da radio, as palabras da propia directora do museo desta cidade, interesándose polas pinturas murais de Santa Eulalia de Bóveda, dice que é moi raro encontrar pintura mural ben conservada como sucede neste monumento. Así que ustedes teñen que aclararse, porque se efectivamente está tan ben conservada esta pintura e se nosotros o facemos tan mal na Xunta de Galicia, tendo en conta que levamos ali desde o ano 2009, quen conservou as pinturas? Vostedes, a Deputación, a área de Cultura foi a que conservou as pinturas. Quen foi logo o que conservou as pinturas que dicen que nosotros non fixemos? A nós gustaríanos saber logo quen é o encargado de facer esta labor de conservación se é que está tan ben conservada. A modo de conclusión, en relación con esta primeira intervención, temos que dicir que, todo o contrario do que vostedes apuntan, a Xunta está levando a cabo unha importante labor de conservación e rehabilitación en Santa Eulalia de Bóveda. Xa sei que políticamente non gusta, pero desto deixan constancia as máis de 600 persoas que pasan por ese monumento de media cada mes. Son as que dicen que está ben conservada. Nada máis por esta primeira intervención. 3 minutos o vocero do Goberno. 600, 800 persoas, a pesar da vontade da Xunta de Galicia e da escasa labor de difusión e promoción do monumento. Mire, vou empezar polo final. Cando vostede fai alusión a esas palabras da directora do museo, creo que o fai interesadamente. Ademais, fai unha interpretación que vostede ben sabe o que quixo decir nese momento, que o que está claro é que se refería ao fantástico estado de conservación que tiñan as pinturas no momento do seu achádego. É moi difícil realmente que aparezan pinturas nese estado de conservación. Eso é, entre outras cuestións, o que as fai únicas. Eso é precisamente o que as fai únicas, non só a súa calidade, senón o estado que tiñan no seu momento, no momento do achádego. A acusación que di que nos lle facemos do abandono de Santa Eulalia de Bóveda non lla está facendo o Partido Socialista. A acusación están a facendo os técnicos que achegaron todos eses informes ata a Xunta de Galicia e son eles mesmos os que din que non atoparon resposta. Non lle estamos dicindo nós, simplemente nos estamos facendo eco do que din os técnicos e os especialistas na materia. Non é unha cuestión política. Vostedes na provincia de Lugo nin están nin se lles espera, pero nin en cultura, nin en comunicacións, nin en sanidade, nin en moitas outras cuestións. Non fai moito tempo a Xunta de Galicia presumía de anunciar o orzamento de cultura para o ano 2018 e presentaban como a gran estrela a recuperación dos bens patrimoniais, propiciada, eso sí, pola inminente chegada do próximo Xacobeo no ano 2021. Di a propia Consellería que se van a dedicar 18 millóns de euros a posta en valor do patrimonio cultural galego. Esa cifra é certo que baixa algo e que está ben vestida, porque aí se esqueceron de descontar os fondos europeos que tamén van a contribuir a esa conservación e recuperación dos bens patrimoniais. Pero se nos centramos na nosa provincia, na provincia de Lugo, e nos centramos na parte que se incrementa con respecto á anualidade anterior, o que nos atopamos é a restauración das cubertas da Catedral da Nosa Señora da Asunción en Mondoñedo, 600.000 euros, e a musealización de San Martiño de Mondoñedo, de 200.000 euros. Hai que felicitar a señora Candia, pero eu pregúntome que opinarán de todo isto o resto dos concellos. É dicir, con ese incremento visten un santo, deixan os outros espidos e, ademais, visten un santo que é propiedade da Igrexa. Deberían decirlle vostedes, os señores do Partido Popular, o señor Feijóo, que practique un pouquiño máis o predicamento que vostedes fan nesta administración, do reparto para todos os concellos, cousa que el non é moi dado a seguir. Por certo, no tocante ás transferencias a concellos e asociacións, a Xunta de Galicia non mellora moito. A Xunta de Galicia, cun orzamento 100 veces superior, por exemplo, o desta Deputación,
só achega 90.000 euros aos concellos para axudas e convenios para a conservación do patrimonio cultural. Pero voltemos a Santa Eulalia de Bóveda. Mentras a Deputación, a través do Museo Provincial de Lugo, é certo que desenvolve unha labor divulgativa e científica deste monumento e de outros, porque esa é unha das obrigas que teñen os museos, non é un capricho facelo porque o titular sexa a Xunta de Galicia, senón que é unha das obrigas que ten, e tamén se promove a través desa exposición de Elías de Segura, que, por certo, saíron por primeira vez do Arqueolóxico Nacional, pois a Xunta de Galicia non fai nada. Abriu as portas e, como dixen antes na primeira intervención, coido que por casualidade ou porque a Deputación de Lugo estaba impulsando o coñecemento dese monumento. Por cento, as actividades que están gozando de grande éxito, animolles a que se sumen para que vexen que non son actividades políticas, son actividades culturais. Que fixo a Xunta de Galicia mentras outras administracións se implicaban, neste caso, a través dunha obriga que ten o Museo Provincial? Ben, pois pechar as portas de Santa Eulalia de Bóveda. Iso é algo tan evidente que aconteceu no mes de setembro do 2017, permaneceron pechadas ata xaneiro, ata finais de xaneiro do 2018. Arregláronlle os aseos, a caseta do guardia, apagaron os ventiladores, puxeron os aparatiños para medir a humidade, puxeron wifi tamén, e limpiaron os canalóns. Iso é o que di a Xunta de Galicia na nota de prensa, non estou inventando nada. E para eliminar todo isto foi o que fixeron cos 40 e pico mil euros que decían que tiñan o ano pasado para invertir en Santa Eulalia de Bóveda. Home, a verdade é que nesta casa esa cantidade de cartos noutras inversións rinde un pouquiño máis. Estou convencida de que se non fora precisamente pola intensa actividade en torno a Santa Eulalia de Bóveda que se desenvolveu dende esta administración, probablemente os seus socios na Xunta de Galicia ainda non lle terían aberto as portas. Pero, bueno, a responsabilidade é súa. Vostedes son os que teñen que votar e decidir se están de acordo en impulsar un monumento ou non. Nós xa sabemos que foi aprobado nesa Comisión Cuarta ese texto, por certo, a proposta tamén do Partido Socialista. Pero certo é que hoxe temos que traer esta moción a pleno de novo porque dende que se aprobou no mes de outubro non fixeron absolutamente nada. En o orzamento do 2018 da Xunta de Galicia non contan con ninguna partida específica para Santa Eulalia de Bóveda. Ese é o motivo, señor Valado, polo que traemos de novo este asunto a pleno e haberá que traelo aquí e a Xunta de Galicia ás veces que sexa preciso ata que se conciencien e fagan as inversións. Eu vou a tomar as palabras que dixo un día a señora Candia en Mondoñedo de que a cultura une. Eu estou de acordo con eso, por eso lles pido que voten a favor desta proposta, que o único que beneficia, en definitiva, é a recuperación e conservación do patrimonio desta provincia. Moitas grazas. 3 minutos o vocero do BNG. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Moi brevemente, respecto ao que vostede di, que a Xunta que non está para protexer o patrimonio e que non se lle espera, bueno, eu simplemente lle digo que, mire, o patrimonio que vale para ver nesta provincia, que no tutela e que no financia é a Xunta, non a Diputación. Ustedes, como moito, fan folletos, é o único que fan. O patrimonio que de verdade importa, Castelo de Pambre, Viladonga, San Martiño de Mondoñedo, que, por certo, está en Foz, non en Mondoñedo, Santa Eulalia de Bóveda financia ou subvenciona a Xunta de Galicia, non vostedes. O que eu lle dixen antes, vostedes organizan jornadas e fan folletos para matar o tempo, evidentemente. En relación ao tema do peche de Santa Eulalia de Bóveda, vostede xa sabe cal foi o motivo do peche. O motivo do peche foi pois que efectivamente coincidiu coa xubilación do anterior garda guía e efectivamente pois houbo que anunciar a plaza en comisión de servicios que non se cubriu. O tempo que mediou entre ese anuncio e que despois se cubrira tirando das listas como se fixo, pois efectivamente, unido ás obras de reforma da oficina e dos aseos, foi o que motivou que durante eses 3 meses e medio estivera con menos atención ao público, non pechada, como dice vostede, porque debera saber tamén que durante ese período máis de 150 personas e máis de 10 grupos de personas foron atendidos polo Servicio de Cultura e puideron visitar o monumento durante ese tempo que vostede dice que estuvo pechado. Non sei como se pode visitar un monumento que está pechado, pero, dende logo, se houbo visitas, tampouco cabe falar de que estivera pechado. Non lle imos votar a favor nin da moción, nin das propostas de acordo, porque, además de ser algo que xa foi aprobado no Parlamento galego,
Algúnas das peticións que vostedes fan van en contra dos criterios técnicos. A veces semella que parecen vostedes os doutores e os técnicos son aprendices. Dicen vostedes que se remate o estudio sobre a situación de Santa Eulalia de Bóveda. Bueno, hai técnicos que sosteñen, en relación con este estudio, que primeiramente hai que rematar coa obra de eliminación de filtracións porque os problemas de humidade impiden actuar na liña de recuperación inmediata. Resultaría contraproducente realizar algunha actuación directa sobre as pinturas para a súa consolidación en tanto non se estabilice a humedade. Polo tanto, se o grado de humedade se ten que estabilizar para evitar futuros desprendementos, ese é o motivo polo cual non se pode actuar nos términos que vostedes din. Por iso, nós entendemos que efectivamente é unha labor técnica e por ese motivo non lle podemos votar a favor da proposición. Nada máis e moitas gracias a todos. Un minuto para rematar. No. O BNG ha dicho que non quería máis. Non quero unha interviña. Moi brevemente, me parece un tanto incongruente que vostede diga na outra intervención que reproducimos o texto do acordo no Parlamento e agora non o vote a favor. En todo caso, sería unha reiteración sobre un asunto no que vostedes estaban de acordo. En canto ao estudio, nós o que pedimos é que se remate, sí, e que se dé a coñecer, que se divulgue, que todos poidamos saber realmente o que di o estudio e que poidamos ler para non facer interpretacións sesgadas como está facendo vostede agora mismo. E a Xunta de Galicia mantén o patrimonio porque ten a obriga de facelo. É a administración a que lle toca. A Deputación ou os concellos poden facer unha parte, pero, dende logo, quen ten as competencias é a Xunta de Galicia. Por certo, competencias que nesta provincia, igual que noutras áreas, están bastante esquecidas. É simplemente o que lle quería puntualizar. Tamén di vostede que non estivo pechada. Estivo pechada para o público en xeral. O único que se podía acceder era a visitas concertadas e pedindo a chave. Unha miseria para visitar Santa Eulalia de Bóveda. Por certo, tamén terían que valorar a posibilidade de que esa garda que está ali e que fai unha labor inmensa e que, ademais, é moi voluntariosa, tivera o reforzo dun experto ao seu carón para facer visitas técnicas a Santa Eulalia de Bóveda. Pero, bueno, isto é unha recomendación que probablemente nin siquiera vostede lle faga chegar aos seus compañeiros na Xunta de Galicia. O único que lles pedimos nós é que sexan responsables, que non caian en falsas tentacións, nin na demagoxia, e que apoien esta moción, que reconsideren, porque se xa o fixeron na Xunta de Galicia, no Parlamento, e agora, tal e como din, é unha reiteración, pois todos de acordo e a impulsar que Santa Eulalia de Bóveda pois sexa máis coñecida, este máis protexida. Grazas. Ben, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Socialista contra a desigualdade social e laboral da muller. Bueno, neste punto é o seguinte, hai a mesma moción, así que propoño debatilas xuntas e, se caso, votalas por separado. Pois nada, 6 minutos o voceiro do BNG, por exemplo. Ben, neste tipo de asuntos parece que se podía esperar que neste caso dende o BNG empezáramos a cargar as tintas contra o goberno de turno, fora do color que fora, por a situación na que nos atopamos. Pero eu, neste caso, como voceiro, vou intentar non facelo. E vou intentar non facelo porque dame que é un problema, creemos que é un problema tan grave para o cal creemos que todos temos que poñer algo da nosa parte para intentar solucionalo. En definitiva, posiblemente, todos, e cando digo todos, refírome máis ben aos homes, temos algo de culpa, ou cando menos o que esteña libre de culpa que tira a primeira pedra, eu, dende logo, non o vou a facer. Que a situación que están a vivir as mulleres é prácticamente, non sei se a palabra é dramática, pero cando menos moi grave, eu creo que non se nos escapa a ninguén, non? Según os datos do propio señor Montoro,
da Axencia Tributaria, se se quere, pois un home na provincia de Lugo cobra de media 18.444, mentres que unha muller cobra 15.000, pouco máis de 15.000 euros, non? Se se van as prestacións por desemprego, pois 3/4 do mismo, non? Na provincia de Lugo, unha muller cobra 9.900 euros de media, perdón, un home cobra 9.900 euros de media de desemprego, mentres que unha muller se queda en 9.400. O paro, perdón, esos son datos de paro, perdón. Hai 9.400 mulleres paradas e 9.900 mulleres, 9.400 homes. Pero, ollo, un dato que no caso de Lugo é un dato moi engañoso. 9.400 homes parados, 9.900 mulleres. É moi engañoso dado que é unha provincia onde ten, a provincia do Estado español, de feito, que máis porcentaxe de mulleres ten traballando no agro, moitas delas sin ningún tipo de cotización, ningún tipo de seguro, que non entran para nada nos circuitos do desemprego. Co cal, estas 9.900 mulleres que figuran oficialmente como paradas, había que multiplicalo por un factor moi importante, porque son moitísimas máis as que están en desemprego, e todos e todas que coñecemos a provincia o sabemos, non? E ainda así, as cifras de desemprego oficiales siguen sendo maiores para as mulleres que para os homes. As prestacións, do que falaba antes, unha muller parada na provincia de Lugo cobra sobre un 15% menos de prestación de media do que cobran os homes. Dos 2.819 euros anuais pasa aos 3.319. Pero hai un dato que é, para min, o máis escalofriante e que indica o instaurado socialmente que está o machismo no caso do Estado español, por desgraza, no mundo inteiro, incluso habendo situacións máis dramáticas ca do Estado español, pero, bueno, que está completamente metido, non, hasta a médula, non, na nosa sociedade, que é o caso das excedencias. As excedencias que se piden para o cuidado ou ben de maiores ou ben dos nosos fillos ou fillas, non? Frente ás 1.078 excedencias solicitadas por mulleres, só hai 132 excedencias solicitadas por homes. É dicir, a hora de ter que cuidar un neno, a hora de ter que cuidar unha nena, a hora de ter que cuidar os maiores, quen se fai cargo de forma totalmente maioritaria son as mulleres. E iso é algo que temos que asumir como un problema social e que todos temos que darnos conta de que temos que darlle unha solución, non? E logo, a maior de todo eso, está o tema, que é algo que tamén está aí, que é o tema da doble xornada, non? As mulleres que teñen a sorte de traballar, sella un traballo precario, por desgracia a maioría, ou non, por riba, en moitos dos casos, vemos, observámolo, que cheguen á súa casa e teñen que duplicar, por así dicilo, o traballo, duplicar a xornada para atender, pois, moitas veces, os homes da casa ou, neste caso, os fillos ou as fillas. Cuestión que creo que na xenética non debe estar escrito, non hai nada que diga que unha muller, polo feito de ser muller, ten que facerse cargo dese tipo de traballos, non? Insisto que é un problema social ao que todos temos que enfrontar. E cando dicía ao principio que todos temos culpa, é que realmente hai casos que moitas veces, sin sabelo, estamos tomando decisións que o que fan é prorrogar ese concepto machista da nosa sociedade. Se hai unha fenda salarial importante que neste momento, excepto o señor Rajoy, que despois corrixiu, pero ao principio parecíalle que era un tema que non era para tratar nese momento, que podía esperar, que non tocaba, por así decirlo, é algo que creo que estamos todos de acordo, que existe esa fenda salarial, que hai unha diferencia salarial entre os homens e as mulleres por único motivo de ser mulleres, e non outro, por único motivo de ser mulleres. Pero está claro que unha pata moi importante... Vaya arrebatando, señor portavoz. Desa fenda salarial son os propios empresarios, non? Sin embargo, vese, como tanto desde o Goberno Central, desde a Xunta e desde esta Diputación de Lugo, se siguen dando subvencións, non me atrevo a decir multimillonarias, pero cando menos uns cuantos centos de miles de euros, ás organizacións empresariales, sin pedirlle nada a cambio no tema da igualdade ou no tema da discriminación salarial das mulleres con respecto aos homes. Pero é que máis, na Xunta de Goberno desta Diputación, de hai unha semana ou dúas, non lembro moi ben, pero foi destes últimos días, volvía a dárselle unha vez máis, neste caso 40.000 euros, á Asociación de Empresarios do Metal.
un colectivo que creo que non se caracteriza precisamente pola inclusión das mulleres nos seus postos de traballo. Pero é que máis, un colectivo ou uns talleres que cada vez que vamos a eles seguimos ruborizándonos ao ver as fotografías que están colgadas nas súas paredes. E ainda así siguen tendo subvencións. Falo deste caso da administración da Deputación, pero podíamos extenderlo a calquera outra, non? Co cal, teremos que empezar a poñernos serios a hora de destinar un euro público a algunha asociación, a algunha organización, cando menos preocuparnos que esas asociacións, esas agrupacións que reciben ese dinheiro público, pois realmente actúan contra esa discriminación da muller no mundo do traballo. Por certo, centos de miles de euros que levan as organizacións empresariales e, como dixen o ano pasado aquí, non levan, por exemplo, as asociacións que pelean contra esa discriminación, como poden ser, neste caso, a outra pata do que é o mundo laboral, que son os sindicatos. Que conste que eu dicía que non tiñan que levarlo ni uns ni os outros. Non estou pedindo nada para ninguén. En fin, para a primeira intervención deixo así. Gracias, señor portavoz. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. 6 minutos. Moitas gracias. Pois xa o ano pasado, miles de mulleres de 70 países do mundo participaron na convocatoria que foi lanzada dende Arxentina para facer un paro laboral simbólico de media hora, emulando aquel que se fixera no ano 75, cando en Islandia, e que tivera moito éxito. No ano 2016, tamén as polacas facendo unha folga de mulleres, conseguiron a retirada da lei que prohibía o aborto. Este ano imos moito máis alá e convócase a todas as mulleres do mundo a facer unha folga laboral, de coidados, de consumo e estudiantil. As mulleres xogamos un papel fundamental en todos os ámbitos, neses 4 principales dos que estamos a falar. E, polo tanto, se nos paramos, párase o mundo. Algo tan radical como iso, e collamos radical como palabra derivada de raíz, tan contundente e tan importante, non se toma, sin embargo, en consideración de forma proporcional por parte da sociedade e dos gobernos que toman decisións que afectan a vida das mulleres e, polo tanto, a vida de todas as persoas. En consecuencia, os movementos feministas de todo o mundo, a denominada Comisión 8 de marzo en España, convoca esta folga onde todas as mulleres paren e demostren a importancia esencial da súa aportación ao funcionamento do mundo. Os argumentos que nutren e xustifican esta posición son moitos, e a este respecto invito a todos a lerse o argumentario da comisión que convoca a folga, pero, como digo, son moitos, son demasiados e son intolerables nun país que se chame a sí mismo democrático e que conta, ademais, con ferramentas legais para facer fronte a moitas das desigualdades e injusticia que se cometen a diario. Pero, ademais de facer que se cumpran as leis, hai que seguir legislando para garantir eses dereitos. As violencias machistas non só físicas, senón tamén psicolóxicas, emocionais, institucionais, de comunicación, laborais, sanitarias, educacionais, en definitiva, en todos os ámbitos, seguen convivindo con nós cada día e nos teñen as mulleres, como mínimo, en estado de alerta. Dende o Grupo Socialista, non só somos conscientes, senón que reivindicamos tamén como nosos os avances que nesta materia se levan acadado dende o inicio da democracia, xa que todos eles viñeron da man do PSOE, dende a creación do Instituto da Muller no ano 1983 ata as leis orgánicas 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero e a 3/2007 para a igualdade efectiva de homes e mulleres, sen esquecer a Lei Orgánica 9 de 1985 que despenalizaba o aborto ou a máis avanzada Lei Orgánica 2/2010 que finalmente, a pesar de non o conseguir polo Tribunal Constitucional, sí que foi cercenada polo goberno de Rajoy. No PSOE, a igualdade é un principio fundamental. Estamos convencidos de que non só é un dereito básico, inherente á dignidade de cada persoa, senón que, ademais, sabemos que só en igualdade se pode construir unha sociedade xusta, equilibrada e económicamente exitosa. Non pode haber unha sociedade verdadeiramente democrática se non somos capaces de eliminar os comportamentos e actitudes machistas que atentan contra máis da metade da poboación.
E ese machismo, froito do patriarcado máis rancio e máis prexudicial para as mulleres, esténdese en todos os eidos, dende o familiar, social e laboral ata máis cruel das manifestacións, como é a violencia de xénero que se exerce cara ás mulleres. Unha sociedade libre de machismo é o noso obxectivo. Por iso, con motivo da conmemoración do 8 de marzo, desde o Grupo Provincial Socialista seguimos reclamando medidas e políticas para un verdadeiro cambio social que supoña unha profunda transformación estrutural na que as mulleres sexamos protagonistas e copartícipes. Neste sentido, unha das maiores desigualdades que viven as mulleres é a que se corresponde ao ámbito laboral. Por iso, apoiamos que o noso país conte cunha lei de igualdade laboral que contribúa a erradicar as diferentes situacións de discriminación que teñen as mulleres no acceso ao emprego, na promoción profesional, na eliminación da brecha salarial, que xunto á precariedade e á temporalidade conforman a columna vertebral da desigualdade laboral das mulleres. Valoramos positivamente a iniciativa proposta polos dous sindicatos maioritarios de convocatoria por primeira vez dun paro laboral de 2 horas por quenda na xornada do día 8 de marzo. Apoiando dita convocatoria e instando os demais grupos políticos e os traballadoras para sumarse á devandita iniciativa, como unha medida de concienciación e reivindicación ante a situación xeneralizada de desigualdade laboral que teñen as mulleres neste país, porque son as organizacións sindicais as que poden convocar un paro con arranxo á lei. Porque as mulleres sufriron e siguen sufrindo en maior medida as consecuencias da crise, porque as mulleres teñen de ganancia media anual preto de 6 puntos menos de diferencia con respecto aos homes, porque a taxa de actividade das mulleres é preto de 10 puntos menor que a dos homes, porque a taxa de paro das mulleres é máis de 4 puntos por encima das dos homes, porque o traballo a tempo parcial das mulleres representa aproximadamente 1/3 máis que a dos homes, porque a brecha salarial sitúase de media nun 23% en detrimento do salario das mulleres, porque a taxa de emprego entre mulleres redúcese co número de fillos fronte a dos homes que aumenta, e porque as pensións das mulleres son de menor cuantía que a dos homes. Polo tanto, facemos nos a convocatoria de folga de mulleres porque, en termos xerais, apoiamos as convocatorias de folga cando un colectivo está perxudicado de xeito obxectivo. Entendemos que as mulleres, polo feito de selo, estamos sendo discriminadas en moitos aspectos e en moitas e diversas intensidades. Entendemos que a sociedade debe visualizar a importancia da muller en todos os ámbitos da vida. E, en concreto, no ámbito laboral, pedimos a aprobación da Lei de Igualdade Laboral como un avance máis na legislación que garanta dereitos. Polo de agora, nada máis. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi ben, moi bons días. Moitas gracias. Ben, entendemos dende o Grupo Provincial do Partido Popular que cada grupo defenderá a igualdade como considera que é a mellor forma de facelo. E respetando isto, a pesar de non acudir dende o Partido Popular a esa folga que vostedes reivindican nas súas propostas, nosotros queremos unirnos a un sentir que é común nesta sala, non? Un sentir que, si cabe, aflora de forma especial ante a proximidade do 8 de marzo. E así, bueno, pues, co motivo da celebración do Día Internacional das Mulleres, dende este grupo queremos reafirmar o noso compromiso coa igualdade entre as mulleres e os homes e pronunciarnos para recoñecer o traballo das mulleres que tanto de forma individual como de forma colectiva permitiron alcanzar os logros que en materia de igualdade se teñen dado. Cousa que non resultou sinxela e que non se logrou con pouco esforzo. Así, podemos decir que hoxe a lei protexe esta igualdade reivindicada por anos e podemos decir que os pasos para erradicar distintas formas de discriminación que nos impedían ás mulleres o exercicio pleno dos dereitos foron importantes e non teñen volta atrás. Pero quedan pendentes algúns frecos, claro que sí, e non menos importantes, e, polo tanto, irrenunciables para as mulleres, para unha igualdade real. Unha igualdade a que non se chega con mostras de boas intencións ou con meros xestos, pensamos nós, como podería ser esta folga. Bueno, pues, dende o Partido Popular coidamos que para que esa igualdade sexa real compre activarse e non pararse. Pasa por pasar dos xestos aos feitos, polo que nosotros pensamos que debemos de seguir traballando na loita contra a discriminación por razón de xénero, traballando para a progresión na carreira profesional das mulleres, para a conciliación da vida laboral e familiar ou para a promoción da igualdade de oportunidades. E, como xa dixo o señor Ferreiro,
señora Sonsoles, pois a Deputación aquí tamén pode activarse e se cadra facer máis do que está a facer para promover a igualdade entre mulleres e homes. Dende este grupo consideramos que en lugar de instar aos grupos políticos ou ás institucións a unha folga, sería máis proveitoso instarnos a seguir traballando, si cabe con máis forza, na sensibilización social ou a poñer en valor as vantaxes dunha organización social corresponsable e das medidas para armonizar a vida familiar e laboral. Podería, por exemplo, esta Deputación apoiar aos concellos que apostan pola igualdade, pola conciliación ou pola corresponsabilidade. Póñolle, por exemplo, un concello moi preto de nós, como é o de Outero de Rei, ou outros concellos. Neste senso, é imprescindible tamén que o asociacionismo feminista e as administracións vayan da man en prol da igualdade, polo que resulta necesario establecer medidas que reforcen esa cohesión e que reforcen a sonoridade das asociacións que están contribuindo á construción e articulación de auténticas redes de colaboración que veñen a reforzar e a darlle continuidade ao traballo colectivo en prol da igualdade. Instarnos a traballar en accións de mellora de reforzo e de medidas en materia de igualdade laboral ou a tallar a fenda salarial ou incrementar medidas de conciliación ou sensibilizar a sociedade ou formarnos para a corresponsabilidade, pois non sei, señora Sonsoles, se como propón vostede é precisa unha lei de igualdade laboral para facer todo isto ou se nos cabe facelo mediante accións ao amparo das leis de igualdade que temos na actualidade. O caso é que se deron pasos importantes en materia de igualdade dos que falarei na segunda intervención, pero que quedan pasos por dar e a realidade tamén nos fala con eses datos, non? Por exemplo, só temos 9 rectoras nas máis de 80 universidades españolas, só hai un 18% de mulleres no Tribunal Constitucional ou nas Reais Academias Españolas 59 mulleres fronte a 484 homes, unha diferencia importante. Tamén, como decía o señor Ferreiro na súa exposición, quedan esas desigualdades no entorno do fogar. O 90,57% das excedencias por cuidado de menores e de maiores son aínda solicitadas por mulleres, ou o 64% das veces somos as mulleres as que cociñamos no fogar, ou incluso as mulleres adicamos 2 horas máis que os homes ás labores domésticas, por poñer algúns exemplos desa desigualdade. Dende este grupo, e respetando ao máximo para rematar as ideas e a postura que tomen os diferentes partidos políticos aquí representados ou as formacións sindicais ou os colectivos feministas, entendemos que a solución á desigualdade pasa por 2 cuestións fundamentais. Unha delas é traballar dende a unión, unir esforzos e non vir a buscar na igualdade unha arma raxadiza e azuzarnos uns políticos a outros con esa arma. Cabe agradecer, nese sentido, o ton e a forma adoptada polo señor Ferreiro nesta proposta. E a segunda sería activarse para lograr políticas que contribúan de forma responsable a reducir as desigualdades que aínda existen no ámbito do emprego e en outros ámbitos como na economía ou no ámbito doméstico. Tócanos, polo tanto, asumir esa responsabilidade que temos, porque, como decía o compañeiro, somos responsables todos desta desigualdade que aínda perdura e, dende logo, pensamos que separando ou segregando nada podemos facer. Polo tanto, esa invitación a activarnos e, quizá, se me queda un pouquiño de tempo, o mellor facerlles unha invitación, que sería unha boa idea, me parece, dado que o fondo a defender neste salón de plenos é o mesmo por todos os grupos políticos, aínda que as formas sexan diferentes, que sería a loita pola igualdade, basicamente en materia laboral, por mellorar esa empregabilidade da muller, por a promoción laboral das mulleres, por reducir a fenda salarial e lograr a conciliación e a corresponsabilidade, pois unha proposta que lles faría en voce sería, xa rematou, son uns segundos, retirar esas propostas que invitan á folga, que consideramos que non é a mellor forma de loitar pola igualdade, e elaborar unha declaración institucional no senso da idea de activarse, de seguir traballando para mellorar nesta materia aínda pendente. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o vocero de Benega.
Bueno, en todo caso, se na miña intervención anterior fun suave, é porque, sinceramente, como home que son, síntome culpable, non por outra cousa. Non porque crea que o Partido Popular o está facendo ben ou que o Goberno da Xunta ou do Estado o esteia facendo ben, mas ben todo ao contrario. E se poñía exemplos de cuestións que non se teñen en conta a hora de tomar decisións políticas na Diputación é porque é a Administración que coñezo de cerca. Pero, vamos, se nos vamos á Xunta, podemos buscar 50.000 exemplos con cantidades económicas moito máis importantes donde non se ten en conta a persecución ou que fomenten a desigualdade á hora de darlles esas axudas ou eses fondos. Se vamos ao Estado, 3/4 do mismo. Mire, mentre que se permita nun partido político que se diga o que dixo o señor Rajoy e non lle pase nada e as propias mulleres do partido non poñan de patitas na calle, isto non se soluciona. Na miña organización, se eu digo algo así, con toda a razón do mundo, o día seguinte estou na miña casa. Con toda a razón do mundo. Porque todos, pola educación que tivemos, polo mundo no que nos criamos, somos susceptibles de meter a pata nun momento dado e que se nos escape unha machistada como esa. Todos somos susceptibles, de acordo. Ora, se o faz, págalo e baste. Págalo e baste. Pero nada, aquí pode dicir cada un o que lle día a gana, que non dicen nada, e o que é máis grave, non? Incluso as mulleres do seu propio partido non se dice nada. Aquí houbo, neste propio pleno, houbo frases que se dixeron nesta legislatura, non moitas, pero sí, en legislaturas anteriores que foron gravísimas, e non pasa absolutamente nada. Iso é o que me refiro eu, que todos somos culpables e todos temos que evitalo, e as propias organizacións políticas teñen que ser as primeiras en poñer remedio a isto. E ben, a violencia de xénero, que sale sempre neste tipo de debates, é un síntoma, é precisamente un síntoma desta desigualdade. Se a sociedade, se as administracións, se o Estado permite que unha muller, polo feito de ser muller, teña que traballar no textil, polo feito de ser muller, teña que traballar na limpeza, polo feito de ser muller, teña que traballar no comercio de alimentación ou na facturación, na produción de alimentación, sectores que están completamente precarizados e que son nun porcentaxe altísimo, por riba do 90%, ocupado por mulleres. Se permite eso, estamos fomentando que na sociedade cale esa idea de desigualdade, que non todos somos iguales, que hai uns que son superiores aos outros, co cal consideranse co dereito de poder dominalos. Se se consideran superiores, consideranse que poden facer deles o que queiran. E aí nace a violencia de xénero. Temos falado aquí moitas veces que para loitar contra a violencia de xénero ten que ser medidas transversales. Non vale solamente unha cuestión, ten que atacarse de todos os puntos de vista. E mentres que non ataquemos estas cousas das que estamos falando para atacarlos de verdade. E se temos que mandar ao presidente do goberno para a casa por decir unha barbaridade, mándase punto. Ou non hai 40 millóns de persoas no Estado español para poder ser presidente do goberno. Ten que ser ese señor de por decir unha auténtica barbaridade, como pasou co alcalde de Valladolid no seu momento e con outros moitos. Mentre que non tiñemos asumido eso, non vamos solucionar o problema. É a única forma que temos de poder leválo para diante. Por que a folga? Eu non acepto, eu por menos non vamos retirar a proposta que facemos de apoiar a folga. A folga é completamente necesaria. É completamente que as mulleres, pouco a pouco, se vayan mentalizando que elas solas poden parar o mundo. A min gustaríame facer folga tamén. E, de logo, se puidera, que ainda que legalmente podo, se fora posible, farío. E se tiña unha forma de mostrar a miña solidariedade que as mulleres, fareino. Pero pareceme normal que neste caso as mulleres queiran parar elas solas para demostrarlle a todo o mundo, incluído aos homes, que poden parar o mundo. E ten que ser unha folga, porque gusto ou non, este mundo transformouse a base de folgas. Hoxe temos un mes de vacacións, temos un salario mínimo, temos unha xubilación, temos dereitos ás baixas gracias ás folgas que fixeron moitos homes e mulleres hai anos hasta conseguir o avance nos dereitos sociais. O único que conseguiu, a única ferramenta que teñen os traballadores para poder forzar as únicas, é a folga e o voto. Non teñen outra. Acabouse. Claro, eu sei que a folga que asusta moito, non? E se facemos caso ao señor Hernando, que, lóxicamente, como as mulleres cobran moito menos que os homes, claro, non se ocorre mellor idea que dicir non, é que as mulleres non están para que se desconte do seu salario, claro. Se cobran moito menos que os homes, lóxicamente, costalle moito máis facer folga. Ese é un dos motivos que levou a que seña convocatoria só de 2 horas, porque moitas delas non se poden permitir que quiten un día de salario, e hai que facelo de forma case simbólica como é unha folga de 2 horas, non? Outra machistada, non? Dito por outro membro do Partido Popular que vai pasar sin pena nin gloria, ninguén lle vai dicir nada, non? É dicir, as mulleres non poden facer folga porque non se poden permitir luxo e quiten o seu salario, é que manda truco, non? E non pasa absolutamente nada. Non pasa nada.
Non lles dicen nada, poden facer o que queiran, poden decir o que lles dí a gana, que non pasa absolutamente nada. En definitiva, nós non sacamos a moción, parece-nos fundamental que animar a todas as mulleres, neste caso do país, de que vayan á folga e, dende logo, igual que se vai incluída na moción, igual que noutras cousas se publicitan de forma lexítima obras, carreteras, etc., tamén parecía normal que a Deputación de Lugo procedera a publicitar, a dar publicidade a este apoio do Pleno da Corporación á folga de mulleres do día 8. E só un matiz, e xa remato, por unha cuestión que dixo a señora Sonsoles, recordar que neste país non son dous sindicatos os máis representativos, os maioritarios. En todo caso, son tres e que teñen a condición de máis representativos e os tres convocan a folga este par de 2 horas. Nada máis. 3 minutos ao vocero do PSOE. Bueno, pois a verdade é que agradezo escoitar por parte da portavoz do Partido Popular que está de acordo co contido, co fondo da situación. Pero, bueno, evidentemente non podía ser menos, non estamos de acordo cas formas. Como ben dixo a loita feminista, a loita da muller, como a loita de todo o ser humano por mellorar as súas situacións, non foi sinxela e sigue sin selo. E sigue sin selo gracias ás políticas do Partido Popular. Entonces, bueno, espero que eso o teñan claro. Ao longo da historia nos quedaremos no tempo da democracia, o Partido Popular sempre estuvo activándose, como vostedes queren facer, para recortar os dereitos que o Partido Socialista e outras forzas apoiaban para as mulleres. Polo tanto, eu sinto na alma, pero de activarse, se acaso devolvo ya a usted a pelota, que están vostedes no goberno central, están vostedes no goberno da autonomía, e actívense, e poñan os 200 millóns, que xa bastante pouca cousa é no Pacto do Estado, e non abandeiren o Pacto de Estado como que firmando xa é suficiente. Non, actívense. Actívense e fagan as políticas e os compromisos que teñen. Fagan cumplir as leis que fixemos os socialistas, non vostedes, eso, mal que lle pese, é así. E, de feito, o Partido Popular, cando se activa, é para quitar dereitos, non para activalos. Así que eu diríalles que se activen en poñer en funcionar as leis e que se activen tamén noutra cousa que lles falta, e é formación. Dixenllo xa noutra ocasión, falando destes temas, faltalles formación. Formación en que significa o feminismo, formación en que significa os dereitos e as reivindicacións que temos as mulleres. E eu entendo que o Partido Popular ten moito medo a este movimento, porque como efectivamente quede en relevancia a realidade de que o mundo se pode parar se nos paramos as mulleres, queda moito en cuestión o sistema, os cementos do seu sistema, que é o que lles permite que os privilexios se repartan en mãos duns poucos a conta da maioría da poboación do mundo que, por desgracia, aglutina as mulleres. Entón, eu entendo que teñan medo, pero o medo cúrase con coñecemento. De verdad, fórmense en feminismo e así entenderán que o feminismo non pretende de ningunha maneira enfrentar os homes e as mulleres. Todo o contrario. Eso é o que están facendo vostedes. O que están facendo vostedes pretenden que esta folga, que esta reivindicación, que este movimento, que por outra parte, como ben dixo o compañeiro Ferreiro, é o movimento e é a activación que fixo que os dereitos humanos chegaran hasta onde estamos e o que teremos que seguir facendo para seguir avanzando, os que queremos seguir avanzando, porque hai outros que parece que prefiren volver ao siglo XIX, é a folga. E a folga ten que poñerse de manifesto por parte das mulleres. E os homes, señor Ferreiro, non fai falta que colaboren indo a folga, pero poden facelo de moitas maneiras. Se efectivamente están de acordo coas reivindicacións desas mulleres, e afortunadamente hai moitísimos homes que están de acordo e que entenden e que saben o que hai detrás de esta movilización, poden axurar precisamente cubrindo as mulleres que van a facer esa folga e así van a entender precisamente o traballo que facemos as mulleres. Porque ademais dos comentarios que comentou Ferreiro a conta das lindezas do señor presidente
do Estado, teremos que decir tamén outras maravillosas, como a que dixo Tejerina, de facer huelga a la japonesa. Nótase moito que ela non é desas mulleres cotidianas que decía tamén, non sei quen era, Cospedal, me parece, que, claro, as mulleres normales non poden ir a folga, entonces que é injusta e é elitista, e que parece mentira que se poida atrever alguén a decir eso. As mulleres non poden ir hai moitas mulleres que non poden ir a folga, como decir, as que non teñen traballo non poden ir a folga, evidentemente. E iso é algo que, gracias ao Partido Popular, por desgracia, moitas mulleres non van a poder facer. Pero poderán facer as outras, as de cuidados, as de facer a comida ao home e as de moitas outras, se os homes colaboran desa maneira. Entonces, a folga, por suposto, como acción, como activación, precisamente, desa visibilización do que reivindicamos. E a corresponsabilidade, por suposto, señora Teijeiro, por suposto que a corresponsabilidade de todos, e precisamente por eso se quere facer algo que seña visible para toda a sociedade, non só no eido laboral, pero, dende logo, a responsabilidade directa teñen aos gobernos. Entonces, eu dígolles a vostedes, actívense, efectivamente, actívense, apoiando que a sociedade, que a mitade, máis da mitade da sociedade, poida reivindicar o que necesita reivindicar para que este mundo sexa máis xusto e equitativo, e actívense vostedes facendo cumprir as leis e fagan posible outras que todavía garanticen máis dereitos. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Mire, señora López Izquierdo, sonlle moitos os logros alcanzados ata o momento. E non lle vou a decir se foi froito de normativas ou de medidas ou de políticas adoptadas polo Partido Popular ou adoptadas polo Partido Socialista. Simplemente sonlle froito dos pasos dados por moitas mulleres que reivindicaban dereitos denegados durante anos. Hai hoxe máis mulleres traballando en España que nunca. A fenda salarial redúxose entre o 2012 e 2015 case 4 puntos. España sitúase hoxe á cabeza da Unión Europea coa presencia feminina no Parlamento. Pero todo isto nos sirve para celebrar en algunha medida, pero non podemos caer, está claro, na autocomplacencia ou na resignación, porque aínda persisten desigualdades que non só debemos denunciar, sino que debemos derrubar con determinación. Pero parece que a vostedes lles gusta mostrar esa determinación con xestos e non con feitos, como lle decía antes. Unha fórmula que me parece moi sinxela, non cree, para lograr todo o que hai que lograr aínda en materia de igualdade. Decía vostede que hai que formarse, porque, claro, parece que a cátedra en formación de feminismo soamente a teñen no Partido Socialista ou os partidos de esquerdas. Decía tamén o señor Ferreiro que neste tema de desigualdade todos somos culpables e somos as propias agrupacións políticas as que primeiro temos que poñer esa solución e dar mostra deso, non? Poñer solución a esta dinámica de desigualdade na sociedade. Home, para mostra o que fai o seu grupo, o único nesta institución, que se caracteriza por ausencia de mulleres. Entón, fagamos un pouco de mirarnos hacia adentro, non? E ver que podemos facer cada un de nós dende o posto no que estamos, non? Isto, é unha mostra máis de incongruencia a veces ou de falta de claridade de ideas, como a que hoxe mostrou cando fai uns días no Concello de Outeiro de Rei si aceptou a retirada da súa proposta para a folga e a aceptación dunha declaración institucional e hoxe se revolve, non? Como se iso fora algo que lle estou pedindo que non entra dentro dos seus marcos. Cada un defende a igualdade, como decía eu, como pensa que é a mellor forma de facelo, non? E activarse era o que dende este grupo pedíamos para non quedarnos en xestos, como, por exemplo, aquí ao lado, neste mesmo Concello, no Concello de Lugo, o xesto é quedarse tras a pancarta e despois temos exemplos como 2 anos esperando por un plan de igualdade que se comezou a facer no 2015 e do que nada se sabe, ou como un protocolo de actuación contra a violencia de xénero guardado nun caixón, un protocolo que ademais se pagou cos cartos dos lucenses e que nunca se utilizou, ou como unha mesa técnica para a violencia de xénero, para traballar contra a violencia de xénero, da que levamos máis de 6 anos sin saber nada e pedindo pleno tras pleno. Mire,
Vostedes traballan con xestos e o Partido Popular traballa con feitos. Nada máis, moitas gracias. Un minuto para rematar. Bueno, en todo caso, xa que xa co colación a nosa postura no Concello de Outeiro de Rei, dicir que me vin obrigado a facelo porque o señor alcalde de Outeiro de Rei aproveitou un simple erro administrativo para non deixar debatir esta moción. Non tiña outro remedio. Un simple erro administrativo por equivocarme a hora de imprimir a moción, que precisamente presentei, e digo públicamente, que foi un error meu personal, presentei no Concello esta mesma e quedou unha outra encima da mesa. Vale, aproveitou o erro para non deixarme debatir a moción. Vale, perfecto. Se ese lle parece un argumento para usar usted aquí, parece maravilloso. É dicir, un erro administrativo para non falar do problema das mulleres. Ese foi o que pasou outro día no Concello de Outeiro de Rei. En canto a que tamén se empezar a colación de que somos dous homes no grupo do BNG, pois, por desgracia, para este país e para o BNG, só somos dos representantes, un por cada partido xudicial, e, de todas formas, eu seguro, e a miña organización sabe, estou seguro que falo tamén polo meu compañeiro, que polo feito de que houbera igualdade na representación do BNG, eu poño a miña acta a disposición da miña organización cando queiran. De feito, a miña instituto é unha muller. O sea, se a mí me dice, mira, é mellor que haxa un home e unha muller ou dúas mulleres, a miña acta está encima da mesa, sin ningún tipo de problema. Porque sabe o que pasa aquí moitas veces? Que os homes ocupan os postos ou non hai mulleres nos postos de representación ou nos postos de responsabilidade porque para meter unha muller ten que salir un home. Ese é o problema que hai de fondo. E usted como muller nese grupo sabe perfectamente, ainda que non queira recoñecelo, que teño razón. Sabe moi ben, moi ben, moi ben. Estou seguro, ademais, non? Outra cousa é que non queira recoñecelo por as razóns que sexan. Eu quero que quede claro eso, non? Porque parece que aquí nos agarramos ao posto. Non, no noso caso, aseguro que non é así. E de verdad que eu hasta casi o faría, non digo encantado, pero de bon grado, deixar a miña acta de diputado para que seña ocupado por unha muller. Que estou seguro que o faría, posiblemente bastante mellor do que estuvemos facendo, neste caso, calquera dos dous estes 3 anos. Que quede claro, porque, bueno, temos esa desgracia, non? De ter solo un representante por cada partido judicial, co cal é imposible que entre un home, ou foi imposible neste caso que entre un home e unha muller por ese partido judicial. Por certo, que visto o que lle pasa no sitio onde os nacionalistas ganan as eleccións casi mellor que non seña así, pois non igual xa estábamos en Bonxe, non? Un minuto para rematar. Bueno, eu a verdade que lle admiro a alegría con que dice que nos temos xestos e vostedes teñen feitos. A verdade que admiro yo, porque a historia está aí e, como lle gusta dicir tamén a súa portavoz, non, os feitos non se poden comparar cos ditos, non? Todas as iniciativas legislativas que hai neste país viñeron da mão do Partido Socialista e todos os recursos no Tribunal Constitucional e todas os paus nas rodas viñeron por parte do Partido Popular. Eso está así, eu lamento moito, non teño que convencela ou non, é cuestión de ver simplemente como foi a historia. A cátedra en feminismo non a temos o Partido Socialista, pero, dende logo, con respecto ao Partido Popular, dámoslles bastantes voltas. Eu invítolles a formarse e invítolles, por exemplo, este venres temos os faladoiros feministas ali no Vello Cárcere e ali debatimos sobre feminismo, falamos sobre feminismo e poderán ver que o feminismo non é nada do que lle ter medo. Eu entendo a súa preocupación e entendo o seu medo, pero de verdade, non é nada malo, fórmense, infórmense, e todos temos moito que aprender, eu a primeira, pero é saludable saber do que se está a falar, non? O dato que me decía das parlamentarias o mellor ten algo que ver co sistema de cuotas que quixo poñer o Partido Socialista e que o Partido Popular tamén estuvo machacando en contra dese sistema de cuotas, gracias ao cal, efectivamente, as mulleres tuvemos o noso espacio e esperemos poder seguir avanzando nese sentido. E quedalles moito que facer e eu sigolles insistindo, actívense, porque hoxe mismo ven na prensa que triplica xa o número de denuncias en violencia a xóvenes entre 14 e 17 anos. Polo tanto, hai aínda moito que facer e son vostedes os que están gobernando. Así que nós, por ahora, faremos xestos e nunca perderemos de vista esa reivindicación e vostedes aplíquense o conto e fagan, que é o que teñen que facer agora. Cando non estén no goberno xa terán vostedes os xestos, pero agora mismo o que teñen é a responsabilidade de facer cousas. Ben debatido, pasamos á votación da primeira moción, a votación do Grupo do Partido Socialista. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. E pasamos á votación da moción do BNG.
Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Noveno punto. Noveno, moción do Grupo Provincial do BNG para solicitar do Ministerio de Fomento melloras na rede viaria estatal na comarca da Mariña. 6 minutos o vocero do BNG. Moi bons días. Traemos unha vez máis ao pleno desta Diputación a situación na que se atopa a comarca da Mariña en tema de infraestructuras, en tema de conexión co resto do país e co resto do Estado. Esta situación vense acentuando nos últimos meses, sobre todo despois de épocas de choiva. Temos o caso da Estrada Nacional 642, a N634 tamén, que ahora mismo está impracticable. Unha estrada que se abandona, porque hai que preguntarse por que se chega a esta situación, porque non se lle fai o seu mantemento ano tras ano. Unhas estradas que soportan unha intensidade media diaria de entre 15 e 20.000 vehículos, moitísimo tráfico pesado e con toda a mercancía que sae pois tanto dos portos da Mariña como a madeira que sae dos montes, etc. Non? Somos coñecedores de que a Dirección Xeral de Estradas anunciou no BOE do 8 de xaneiro a licitación da obra de rehabilitación estrutural do firme da N642, cun prazo de execución, según pon o BOE, entrega de 12 meses. Tamén dice que a data de apertura de ofertas será no mes de marzo, non? Ou seja, sabendo como son os procedementos administrativos e todo o que pode xurdir nunha adxudicación dunha obra desta entidade de 2,9 millóns de euros, pois moito nos tememos que os prazos poden ir prolongando. Por lo tanto, unha das cousas que pedimos nos puntos de acordo é que por parte da Dirección Xeral de Estradas, do Ministerio de Fomento, que se proceda coa máxima axilidade posible neste procedimento de concesión e tamén despois na execución desta obra. Pero non é só o problema a N634 e a N642, que sí que é moi grave. De feito, pois hai movilizacións veciñais, sin ningunha sigla, convocadas para o fin de semana que ven, precisamente por ese mal estado. Aquí estamos presentes, a cuarta parte dos diputados e diputadas somos da comarca da Mariña, somos 6 diputados e diputadas, e incluído tamén o presidente, pero creo que non só os 6 diputados sabemos e diputadas sabemos do que estamos falando, eu creo que o sabe en todo o mundo, non? Sabe todo o mundo da Tarrachá, de Lugo e de outros sitios, nada máis chegar a Abadín, ao límite co concello de Mondoñedo, e ter que desviarse día sí, día tamén, pois pola antigua Nacional 634, non? Porque, desde logo, que o Alto do Fiouco sona en todos os lados, e desde logo que non sona para ben. 4 anos despois da inauguración dese tramo, o Ministerio aínda sigue buscando ideas para eliminar a néboa nese punto. Hasta se convocou un concurso de ideas e se fala de 6 millóns de euros para ideas. Eu creo que xa se podían, despois de 4 anos, despois do gravísimo accidente de xullo do 2014, creo que se podían ir concretando ideas. 6 millóns de euros, desde logo, que dan para moito. En días pasados apareceu polo Fiouco unha persoa de triste recordo que é precisamente o director xeral de Estradas, ese que é coñecido por deixar un fin de semana metidas a 3.000 personas nunha autovía cerca de Madrid, pois apareceu tamén polo Fiouco para anunciar unha especie de balizamento nun tramo moi cortiño. Está señalizado para que o vexamos ben cando subimos por ali, pero non soluciona nada, porque os titulares de prensa de hoxe dice o Alto do Fiouco
da 8 pechou 6 horas pese ao novo balizado. Bueno, isto xa é rirse dos contribuintes que tenen que pasar todos os días por aí e que nese tramo de radar de 9,5 kilómetros, pois veña, pumba, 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 e veña cartos para o Ministerio de Economía e Facenda, que aínda se revertiran en algo para mellorar ese tramo, pois podíamos dalos por ben feitos, pero non, un radar coa única intención de recaudar. Houbo, desde logo, que protestas non só dos usuarios de turismos, senón dos que tenen que vivir da estrada, das empresas de transporte. Para as empresas de transporte é discutible xa o trazado que se fixo da A8, é bastante discutible, pero as propias empresas de transporte están dicindo que están desistindo xa de pasar pola A8 polo Fiouco, que se están dirixindo cos seus camións pola antigua Nacional 634. Por un lado, porque a distancia é prácticamente a mesma, o tempo invertido é prácticamente o mismo, pero aforran moitísimo en combustible, e iso para unha empresa de transporte, para a conta de resultados, desde logo que é básico, porque é unha parte moi importante dos seus gastos ao longo do ano. Pero, se esas empresas están desistindo de pasar polo Fiouco, haberá que darlles unha alternativa pola Nacional 634, que ten un carril para vehículos lentos de 10 kilómetros e morre pois á altura do quilómetro 596. Hai unha proposta do Concello de Mondoñedo unánime, que foi unha emenda que fixo o BNG a unha proposta do Partido Popular xa de finais do ano 2015 para dirixirse a Fomento para que prolongara ese carril neses 4 kilómetros e medio e que mantera en bon estado a Nacional 634, dado que estaban usando moitos particulares, pero tamén moitísimas empresas. Por lo tanto, esa é outra das propostas que queremos facer ao Ministerio de Fomento, porque nós entendemos que a Alcaldía de Mondoñedo xa se dirixiu ao Ministerio de Fomento, pero xa van 3 anos e nada se soupo ao respecto. E despois, un terceiro e último punto que pedimos nesta moción é o desbloqueo da paralización da autovía Barreiros-San Cibrao, dotándoa da correspondente consignación orzamentaria, porque os 3 tramos nos que está dividida esa autovía, o tramo San Cibrao-Burela, o tramo Burela-Foz e o tramo Foz-Barreiros, pois non pasan de estudios informativos e os proxectos de construción pois non están nin siquiera adxudicados. Xa digo, a situación da comarca da Mariña a nivel de infraestructuras é gravísima. Estou falando única e exclusivamente das que dependen do Estado, porque se falamos de San Cibrao Paló teríamos que falar do corredor e do pouco ou nada que fixo o Partido Popular en todos estes anos, un corredor de 85 kilómetros, dos que só hai executados 16 kilómetros. Por lo tanto, estamos totalmente incomunicadas e incomunicados. Unha comarca que, en términos porcentuales, supón cerca da terceira parte, o 30% do Produto Interior Bruto desta provincia. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días. Bueno, este grupo sempre foi responsable e coherente coas súas decisións, entón xa anticipo que vamos apoiar a proposta, porque a defensa das infraestructuras de toda a provincia, pero sobre todo a Mariña como zona puxante da provincia que é, así o necesitan, e o estado actual sí que necesita unha mellora. Pero sí é necesario falar das melloras que se executaron xa e das que están previstas e que están aprobadas a moi curto plazo.
O ano pasado, na Nacional 634, fixéronse unha serie de melloras por un importe dunhos 800.000 euros. Nunha parte das que estaban mal estado naquel momento, foi realmente, unha reparación continua en moitos sitios, pero que non solucionou o problema de forma definitiva. O tráfico deste inverno, sí é certo que foi perxudicando cada vez máis o asfalto, o tráfico de camións que houve tamén, derivados do desembarco de bauxita nos portos de Coruña e Ferrol, que fixo aumentar moito o tráfico de camións en esa carretera, fixo que se desfixera máis rapidamente, pero teño que dicir que hai un proxecto aprobado que está licitado, prevese que en breve se abran as ofertas, que a obra se execute antes do verán. É unha obra importante para os 20 kilómetros que quedan, que supón un investimento de 3 millóns de euros. Esperemos que se execute o antes posible, aínda que o plazo de execución é máis longo, pero supoño que se tratará de axilizar para non meternos en pleno verán co tráfico que pode haber de turismo na zona, como sabemos todos, que pode dificultar o tráfico na zona. En canto a segunda parte, respecto a esta, a Nacional 642, decir que hai un proceso administrativo polo cal a primeira parte que se pide axilizar a lei de contratos establece uns prazos máximos que hai que respetar. Están fixados por lei, por moito que se queiran axilizar, hai uns prazos de exposición pública, fase de alegacións, en todos os contratos que é imposible de axilizar. Eso, tratarase de axilizar despois o momento da firma do contrato, unha vez axudicado definitivamente, que é o inicio das obras, pero que, polo demais, pouco máis se pode facer. En canto á Nacional, a A74, a autovía Barreiros-Foz, Barreiros-San Cibrao, hai un tramo que xa ten o proxecto de trazado e construcción aprobado, que se encontra en fase de redacción. Actualmente xa están certificados un total de 711.000 euros de redacción dese proxecto. Esperemos que en breve que sigan os plazos de elaboración e que se remate o antes posible para poder licitarlo tamén o antes posible. En canto aos outros dous tramos, o tramo Foz-Burela xa foi licitado, adxudicado, nun importe de 1.650.000 euros, está pendente de firma do contrato, que esperemos que tamén que se firme o antes posible. E a outra... O outro proxecto, o de San Cibrao-Burela, encontrase nestes momentos pendente de licitación. Decir que a importancia destes proxectos é tamén a aprobación dos orzamentos xerais do Estado, porque, as partidas para estas obras son importantes e afectanos tamén o retraso na aprobación dos orzamentos do Estado, tanto a estas obras como a moitas outras que están pendentes deso. Entón, sería necesario pedir tamén a responsabilidade dos distintos grupos políticos para que apoien eses orzamentos do Estado e estas e outras moitas obras poderán salir adiante. En canto ás melloras na Nacional 634, decir que hai unha obra aprobada do ano pasado, unha obra que vai do quilómetro 583-300 ao 600-600, aprobada a mediados do ano 2017, que está en fase de redacción do proxecto, que inclúe aglomerado en quente a toda a superficie, mellores da sinalización, balizamento e defensas, limpeza e reperfilado de cunetas, e cerramento en tramos donde sexa viable técnicamente para evitar a entrada de animais á calzada. O total desta obra son 2.326.000 euros máis IVA, un total de máis de 2.800.000 euros, que esperemos que se peche rápido a licitación e que se poida contratar e executar tamén o antes posible. E respecto ao outro que se falou, como esta moción repetitiva xa veo aquí unha prácticamente igual en xullo de 2015, eu creo que do Alto do Fiouco xa se falou abondo naquel momento, é unha preocupación de todos, pero que xa se dixo aquí tamén naquel pleno, que foi un traballo técnico que decideu o trazado por aí, que haberá uns técnicos que tuveron a responsabilidade de levar por esa zona ese vial, e que habrá un problema grave coa néboa, pero tamén
estaremos de acordo que non é unha solución fácil, é unha solución complexa a un problema complexo tamén. Esperemos que tamén se avance e que se poda solucionar o antes posible. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Roguemos a quen sea que sean máis disciplentes no arranxo das infraestructuras da Mariña que o son, aunque presuman delo, na loita contra a desigualdade de xénero que hai en este Estado, porque como tarden en amañar as carreteras da Mariña ou que tarden en poñer máis xulgados de violencia de xénero, por exemplo, na provincia de Lugo, apañados van nada máis e nada menos que unha terceira parte prácticamente dos veciños e veciñas desta provincia. É verdade que despois de escoitar a exposición do señor diputado do Partido Popular, dá a sensación de que ali non hai ningún problema, pero ali problemas hai, é que non se anda polas carreteras da Mariña, é que unha parte importantísima desta provincia e moi significadamente a zona noroeste ou a zona máis occidental da Mariña non ten unha saída digna nin competitiva por terra hacia ningún lugar para poder situarse nun panorama de vanguardia de productividade e mellora da conectividade e das relacións entre territorios e, polo tanto, tamén entre cidadáns. Da Nacional 642, que é indiscutible o seu estado, é que non hai nada novo que decir. É unha fochanca tras outra fochanca, un bache tras outro bache, e si, pódense presupostar todos os anos diñeiro para arranxala, pero nunca se arranxa. Nin nunca se acomete en ela a reforma estrutural e integral que necesita para poder dar cabida ao tráfico que ten actualmente. Evidentemente, hai que desenvolver de unha vez a A74. A A74 que non será capaz de recoller tampouco as expectativas do territorio se non se desenvolve de unha vez a vía de alta capacidade que venden de Ferrol atravesando a Mariña lucense coa tamén demandada vez tras vez variante de Viveiro. A A8 todos sabemos que hai un problema coa niebla, evidentemente, pero tamén todos sabemos que ali van gastados 6 millóns de euros e o único que funciona ali é o radar de tramo. O resto non funciona nada. Só funciona eso. E sigue estando unha media de 35 días ao ano pechado e incluso, moitas veces, con peches que se suceden ata en 5, 6, 7 días continuamente. Pois haberá que axilizar a posta en marcha e execución dese concurso de ideas, deses experimentos ou eses modelos innovadores que se van a probar ali, con un coste importantísimo para ver se dan resultado e, polo tanto, desfacer ese tapón que non é un tapón calquera, que significa importantes costes e tamén importantes pérdidas de competitividade para o transporte por terra que circula pola A8 e que ven vertebrando todo o norte peninsular e incluso boa parte do entrado do tráfico pesado de Europa. Polo tanto, é necesario eso, pero non se pode ter descuidada a Nacional 634 mentre sigue sendo a alternativa que se usa de cotío porque a A8 está pechada. Pois mellorando ou ampliando ese desdoblamento do carril de adelantamento, peden de logo o que ten que ter o firme actual en boas condicións, non só porque significa a vía preferente, de uso preferente para os veciños que fan desplazamentos pequenos e desplazamentos locais, senón porque, ademais, moitos días está asumindo ese tráfico que non pode atender a 8, pois porque pecha ou porque non sinten que é completamente seguro circular por elas. Esta é unha realidade das infraestructuras de fomento en torno a toda a provincia e, concretamente, na Mariña. Falando de estradas, non deixemos de falar do FEBE, no que a ver que novidades trae ese estudio que presentarán en breve, según dixeron o grupo de traballo que fan. Pero agardemos que a información que hoxe dá aquí o Partido Popular a través
do diputado que exerce de voceiro sea máis fiable que a que no pleno pasado nos deron respecto da Nacional 540, onde aquí falaron de 3 tramos preparados para executar e ás 2 semanas contestaron na Comisión de Fomento, contestaron a unha pregunta da diputada socialista Margarita Pérez Herraiz que só estaba previsto facer a travesía de Guntín, co cal espero que non o engañaran a vostede e, polo tanto, non nos esteñan engañando a todos nós, como parece ser que o outro día nos teñen engañado por, supoño que unha falta de coordinación do Partido Popular. A gran dúda é onde contaron a verdade. Eu espero que a contaran aquí. Como a contaran en Madrid, vamos apañados outra vez na provincia de Lugo. Entón, de verdade, nos vamos a apoiar esta moción e tampouco entendo, que non sei se a vai apoiar ou non, pero parece que non a apoio o Partido Popular se está tan convencido dese argumentario que nos trasladou aquí. Se xa todo se vai a facer, que problema hai en axilizar, impulsar, iniciar e facer? O que está claro é que a Mariña pode quedar no vagón de cola de calquera tren en caso de que non se acometan actuacións urxentes para darlle saída e darlle conectividade co resto do territorio. Quizás sea ese o planteamento do Partido Popular, pois os feitos demóstrano. Hai que lembrarse que Feijóo no ano 2014 prometía e decía que estaba seguro de que a finais do 2015, principios do ano 2016, estaría funcionando a vía de altas capacidades coa súa variante de Viveiro e, polo tanto, chegando a San Cibrao, estaría funcionando a ampliación do Hospital da Costa, estarían funcionando non sei cantas cousas. Agora mesmo sigue sin funcionar nada e no único que está invertindo para que saia rápido é nesa ampliación da Costa que inclúe o que lle gusta ao Partido Popular, o aparcamento de pago, porque aí genera ingresos e iso é o que lles vai ben. O mellor se fose unha autopista de peaje xa a tiñan feita, como está previsto que sea unha autopista que poidan utilizar todos os veciños e veciñas da Mariña, non se apuran tanto coa A74. Pero, bueno, nos, non obstante, vamos a apoiar esta iniciativa. O Partido Socialista ten feitos os deberes en este sentido. En breve se debatirá en Madrid, no seo do Congreso dos Diputados, unha iniciativa nosa que non vai na liña que vostedes pretenden sacar de que a ver se consiguen enganar a alguén para que lles aprobe unhos orzamentos do Estado apelando a estas infraestructuras. Estáse debatindo ali en Madrid sobre un plan de investimento, de conservación e mantemento da totalidade da rede viaria estatal de fomento que non necesita o orzamento para ser aprobado e posto en marcha. É verdade que o Partido Socialista condicionou a que se non contempla os 7.000 millóns necesarios para poñer ao día toda a rede viaria estatal e moi en concreto se non contempla todas as actuacións necesarias en Lugo, que son sobre todas as infraestructuras dependentes de fomento, non vai a contar co seu apoio. Non confunda este co tema dos orzamentos que así a todo tuveron tempo e tempo para aprobalos con maioría ou incluso o ano pasado para decirlle aos vascos, miren, temos que facer algo no norte, non só no País Vasco, ali en Lugo tiñamos que facer un cachiño dunha autovía na máis. Pero eso non se acordaron porque lles interesaban outras cuestións. Polo tanto, vamos a apoiar esta proposta co convencimento de que, como todo, na provincia de Lugo, acabarámolo conseguindo ou ben porque deixa de gobernar o Partido Popular ou ben porque a cidadanía, que en este caso tamén se está movendo, sale á rúa e di alto e claro o que quere dos seus gobernantes. 3 minutos o voceiro de Benega. Pareceu-me entender que o Partido Popular iba a apoiar esta moción, o cal é de agradecer, pero bueno, é de agradecer aquí un pouco para a galería, onde hai que agradecer as cousas, efectivamente, pois cando se fan as obras, e cando se pon negro sobre branco, e cando se ven os orzamentos do Estado. Orzamentos do Estado 2018, claro, hai un Partido Popular que é incapaz de aprobar unhos orzamentos, algo que aquí o Partido Popular usa tamén contra
Goberno de Diputación, neste caso Goberno socialista, de que non é capaz de aprobar uns orzamentos. Bueno, pois aplíquense o conto tamén e facería eu esta reivindicación que lle fago ao Partido Popular, desde logo que lle temos que facer ao Partido Socialista, que lle temos que facer ás diputadas e aos diputados de Marea, que se acorden do que está en xogo nestes orzamentos e que poñan en riba da mesa, ali, no Congreso dos Diputados, pois as reivindicacións de 70 ou 80.000 persoas que viven no norte de Galiza, limitando mar por medio con Inglaterra no norte da provincia de Lugo, que se chama a comarca da Mariña. O señor trasládollo, aquí está o Partido Popular, está o Partido Socialista, fora de aquí está o Grupo de Marea, todos tenen representación no Congreso dos Diputados e xa veremos que condicións ponen para que se aproben eses orzamentos. A respecto do que me decía Demetrio da Nacional 634, que tamén había tramos licitados, e a respecto dos 2,9 millóns da 642, eu tamén estuve vendo a licitación esa no Boletín Oficial do Estado e fálase do tramo Ribadeo a Veiga, que tamén está bastante deteriorado, pero aí creo que só van a actuar nun tramo pequeno, en 2 kilómetros. Facería falta tamén, pois, no tramo inteiro, desde Ribadeo a Vegadeo, enlazando xa despois coa Nacional 640, que tamén está en moi mal estado. Eu creo que aí non incluye a totalidade, e o que pedimos nós é unha reforma integral na súa totalidade de todas as vías que dependen do Estado na comarca da Mariña. E mencionou Demetrio o caso dos camións de bauxita, que a maioría da xente, ao mellor, non está o tanto do que está ocorrindo, pero eso xa levamos 7 meses, 6 ou 7 meses, e os grandes mercantes que venen descargar bauxita a Alcoa diríxense agora ao porto de Ferrol, porque tenen moitas mellores condicións. Vamos a ver, un barco desas condicións non hai calado suficiente, nin espacio de atraque suficiente, pero están ali na entrada do porto de Alcoa e están cotizando igual, porque tardan moito en descargalos. Entonces diríxense a Ferrol, e de Ferrol venen por estrada hasta aquí, e desfannos as estradas totalmente. Non falamos de 1 e 2 camións. Os que viaxan por ali seguro que os ven incluso en caravana moitas veces. Eu xa sei que Demetrio, o Partido Popular, pero neste caso Demetrio votou a favor de propostas que fixemos aquí da liberalización do dique norte de Alcoa. Creo que a sacamos por unanimidade. Pois esa é outra cousa que hai que levar ao Congreso dos Diputados cando se aproben os orzamentos, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista como outros grupos que non tenen aquí representación. Estábame referindo a Marea, que non sei como se organizan, pero é Marea, Podemos e Izquierda Unida, que están fora de aquí, non? Pero que ali sí que están. E algo terán que decir ao respecto, porque na comarca da Mariña, aunque depende moito da Xunta de Galiza, as grandes cousas na Mariña dependen do Goberno do Estado. Iso tamén dá fe do pouco nivel de competencias que ten Galiza con este Estatuto de Autonomía. As cousas grandes síguense decidindo en Madrid e síguense decidindo no Estado. Polo tanto, faigolles ese rogo a todos os grupos políticos. E para rematar xa a respecto da prolongación dese 4,5 kilómetros da Nacional 634, eu, de verdade, na intervención do Partido Popular pensei que iba a ser Elena, porque é a alcaldesa de Mondoñedo. Nós creemos que ese acordo que lle propuxo o BNG, que se aprobou unánimemente no pleno do 30 de outubro de 2015, que se trasladou ao Ministerio de Fomento. Se fora ela, pois preguntaríalle se desde o Ministerio de Fomento lle contestaran algo ao respecto ou lle puxeran algún impedimento ou non. Pero, bueno, como vai haber pleno tamén en Mondoñedo, pois yo vai aclarar o compañeiro Eloi Cabanas, que tamén aproveito para saludar, eu xa saludei antes que a vostede, porque xa tomei o café con ele. 3 minutos o voceiro do Partido Popular.
Ben, primeiro voulle responder ao señor Santos, decir que confío, evidentemente confío, porque confío tamén na publicación que hai do BOE. Non é só que nos pasaran un resumen das previsións, é que está publicado, está para adxudicar a mellora da Nacional 642, está para adxudicar en días, e cos plazos de execución, e co cal é algo que é tangible e real, como ben explicou o portavoz do BNG. Bueno, pero tamén quero recordar, respecto ás infraestructuras da Mariña, que o PSOE tamén gobernou moitos anos, o Estado, creo que recordar que moitísimos. E as infraestructuras da Mariña non son algo recente, non é algo de agora, levanse reclamando dende fai moitos anos. Por iso, cando empecé a miña intervención, decía que íbamos a apoiar esta demanda porque somos conscientes da necesidade, pero que tamén mantemos a coherencia desa necesidade, e na Mariña sempre o dixemos que é algo absolutamente necesario. Necesario é que sería bo para todos que houbera unha postura sin ataques políticos, en este caso que todos salíramos con un acordo, porque o mea culpa témolo que entonar entre todos, tanto o Partido Socialista que gobernou e non as fixo, como o BNG que foi condición inexcusable para a aprobación dos orzamentos do Estado, e así o dixo moitas veces, é que iba a traer moitas cosas para Galicia, das cales aínda non temos constancia de algunhas ou de ninguna delas. Entón, creo que a postura, como dixen, é de apoio, pero sendo consecuentes con esa necesidade que vemos entre todos, que sufrimos as infraestructuras da Mariña no día a día, e unha zona tan puxante necesita ter unhas boas vías de comunicación. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. É claro que vostedes se olviden no argumentario de que o Partido Socialista gobernou. A verdade é que é un pouco vergonzoso que veña a traer aquí o Partido Socialista. Desde o ano 2009 gobernan vostedes na Xunta, 9 anos hai, e desde o ano 2011 gobernan vostedes no Estado. 7 anos hai, ou 6 anos hai. É culpa do Partido Socialista. Pois mire que se lles leva 9 anos decidir facer a variante de Viveiro e 7 anos decidir facer unha millora nunha carretera da Mariña, é verdade que teñen que pedir o voto para que gobernen moitos anos, porque é imposible que fagan nada se gobernan legislaturas de 4 anos. É así, de verdade. Ese é o último argumento que deberían utilizar. Toca a gobernar e toca tomar decisións. Vostede ten que confiar. Evidentemente, se non confía no seu partido político, non faría nada sentado aí. Eu non confío. E os veciños da Mariña non confían. Estamos moi acostumbrados a que o Partido Popular poña palas e excavadoras ali a rabuñar na terra cando se chegan as eleccións e pasado o día da votación volven para a súa base e non se desenvolven ningún proxecto. É verdade que está ben darlle un arranxo a Nacional desde Ribadeo hasta a Veiga, pero o que hai desde o Asador en concreto, todo cara a San Cibrao, todo eso haberá que amañalo de algún xeito. Eso que necesita unha mellora integral. E non vale dicir, oye, vamos a licitar o estudio da autovía, porque mentre fan a autovía, a xente ten que pasar por algún lado. É que é algo simplísimo, é algo sinxelísimo. E haberá que facer arreglos que duren e arreglos que atendan a xente. E, ao mesmo tempo, non descuidarse. Sabe vostede que a A74 non está nin nos plans prioritarios do Goberno para ter executados no ano 2022, nin está en outros plans. Iso é o que teñen que facer. Metelo aí e fixar un plazo claro de posta en marcha desa autovía. Pero un plazo que vaya acompañado de iniciativa e de acción. Ninguén se vai a opoñer a eso. Vostedes gobernan, saben gobernar a base de decreto. Decreten eso. Non chamen a oposición para isto. Non chamen os outros partidos. Non confundan o debate orzamentario, que saben perfectamente o que están dicindo. Que pasa? Que non o queren facer. Están moi ben compinchados, porque é verdad que en isto, que é un retraso de todas as actuacións para a Mariña, coinciden o Goberno Central máis a Xunta de Galicia. Nin aceleran a vía de altas capacidades, nin aceleran a A74, que unha sin outra pouco aportan á Mariña.
necesitan as dúas infraestructuras para cubrir toda a mariña lucense coa salida de mercadorías e de viaxeiros que se necesita. Póñanse de acordo e póñanse a facelo. Moi ben, de verdade que é unha satisfacción que o apoien aquí, pero eu de sempre teñen que conseguir que o seu partido o faga donde teñen a capacidade para facelo. Aquí é verdade que é fácil levantar a man e pois despistar a xente, non dicir, non, que nós o apoiamos, non, pero é que ali en Madrid, non, eses non teñen que ver con nós, teñen moito que ver con vostedes e algo pintarán no partido que lles fagan algo de caso, aunque solo sea porque a Mariña non deixa de ser, insisto, a terceira parte dos veciños e veciñas desta provincia, que non é unha cuestión baladí, coas oportunidades que ten en torno ao porto, coas oportunidades que ten en torno á actividade pesqueira e coas oportunidades que ten en torno a xerar a plataforma para desenvolver outras actividades, non quedarse pechada só pois nos sectores e nos ámbitos nos que se desenvolve agora económicamente. Ten potencial, ten infraestructuras, se somos capaces de xestionalas axeitadamente para medrar e, polo tanto, seguir sendo o motor económico desta provincia que realmente é. Un minuto para rematar. Bueno, pois sí, agradecer logo o posicionamento favorable, a unanimidade, e simplemente dar un dato de onde venen todos estes problemas. Estes problemas venen de hai alrededor de 18, 20 anos. Cando estaba diseñada a Transcantábrica, pois por decisión política de alguén que mandaba moito, e que era de Villalba, a Transcantábrica perde o seu nome en Barreiros. Despois podes chamar Transchairega, pero xa non é a Transcantábrica. Estaba diseñada para ir por todo o borde da Mariña, Ortegal, Ferrolterra. Despois xa había a autovía Ferrol-Vilalba, a que é da Xunta, e despois a planificación era facer o Estado outra entre Vilalba e Barreiros. Aí houve moitísimas movilizacións ao respecto, pero parece ser que esas 70.000 persoas que vivimos ali non se nos fixo moito caso. Con eso tiñamos moitísimos cartos aforrados ao Estado, pero moitos cartos, e tiñamos un servicio importantísimo. Despois acordouse que se facería desde San Cibrao hasta Ferrol unha vía de alta capacidade, que non é o mismo que unha autovía, e que a facería a Xunta, pero iso sí, levamos 15 anos, como dixen antes na outra intervención, esperando por ela. Hai que saber de onde venen os problemas, onde nacen os problemas. Este problema naceu por un capricho político, e era o que mandaba no Partido Popular daquela. Ben, entendo que hai unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, 10º punto. Décimo, moción do Grupo Provincial Popular para que a Diputación de Lugo asuma a parte económica que teñen que poner os concellos para o funcionamento da totalidade dos seus destinos lucenses. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Eu vou intentar empezar este punto como fixo o portavoz do PSOE enlazando co anterior. Eu estou de acordo que 6 anos para rexar as carreteras da Mariña é un tempo importante e, por lo tanto, habrá que reforzar aí esforzos, pero recórdolle, señor Santos, que 11 anos para arranxar as carreteras da Diputación son bastante máis que 6 e a verdade é que están totalmente destrozadas. Iso sí que é unha competencia e por aí temos que empezar. E vámonos centrar xa na moción que nos ocupa. E se hoxe, digamos que a diputada estrella neste hemiciclo foi a portavoz do Partido Popular, cando víamos que se defendían carreteras, esperábase que a defendera ela, cando falábamos de patrimonio e falábamos de San Martín de Mondoñedo, tamén a citábamos a ela, por nós tamén te apreciamos moito, e vamos a defender unha moción que xa ti fixeche, anunciache no anterior pleno. E é que a creación dos geodestinos, pois a implicación desta Diputación. Efectivamente, a Lei de Turismo de Galicia falábanos de 4 geodestinos na provincia de Lugo, 2 pois xa levan un tempo importante funcionando, o de Ribeira Sacra, que elixiu como forma xurídica pois un consorcio, e na Mariña, que a forma xurídica que se decidiu pois foi unha mancomunidade.
Agora, en novembro do 17, fai agora ainda non 3 meses, pois a Xunta, digamos que implicou os concellos, promoveu e se crearon, ca complicidade de todos os municipios que conformaban, os novos 2 xeodestinos que a lei xa preveía, pero que estaban sin constituir, que son Ancares Caurel e Terra Cha Lugo. E neses 2 aprobaron os estatutos, están nesa fase de constitución, e, por tanto, aprobaron os estatutos con presidente dunha xestora, con un secretario que funciona, e aprobaron unha aportación mínima, que, según lemos nos estatutos, é no caso de Caurel de 30.000 euros, dado que é unha población inferior, e no caso de Lugo Terrachá de 50.000. Nós entendemos que ahora mesmo o turismo ten cambiado moito, é dicir, non vamos a decir o importante que é o turismo, eu creo que o turismo é a mellor carta de presentación, mostra ao mundo o mellor que temos en cada territorio, e na provincia de Lugo temos falado moitas veces da importancia que ten ser a provincia con máis declaracións da UNESCO, ser a provincia con máis kilómetros de camiños a Santiago, ter os 4 camiños que cruzan a Santiago e que cruzan por a provincia de Lugo, e non fai falta que demostremos a importancia que ten para o Grupo Popular o sector turístico, porque ao longo destes xa vamos para 3 anos, por foron moitas as iniciativas, desde as pallozas en restauralas hasta a Ribeira Sacra, hasta a Mariña, que trouxemos este pleno e que moitas delas, ademais, lle fixeron caso e foron nas que acertaron. Nós entendemos que ahora mesmo o mundo xa non está buscando grandes destinos. O que nos dicen as encuestas, o que nos dicen os estudios, é que eses microdestinos son os que triunfan no mundo e, por iso, os seus destinos son importantes. É dicir, nós cando vemos os datos de ocupación da Alcarria ou do Jerte ou do Valle de Arán, non sabemos nin sequera en que provincia están ubicados. Son microdestinos, son unha serie de territorio, unhos concellos que o conforman, que teñen unha gastronomía, unha cultura, unha paisaxe singular e fruto deso salen ao mundo. Podríamos estar falando da Toscana en Italia, pois que moi pouca xente ao mellor o asocia como capitalidade Florencia, é dicir, ou dos picos de Europa. É certo que hoxe os consumidores de turismo son investigadores turísticos que buscan destinos, que buscan referencias e que viaxan a elas e, por tanto, é moi importante que ese impulso ao turismo veña desde o propio territorio, veña desde os propios concellos, veñan desde a propia iniciativa privada que tamén forma parte deses consorcios e, por tanto, que desde unhas administracións supramunicipales nos deamos conta que esa é a mellor forma de facer provincia, que esa é a mellor forma de facer turismo. Se lle vai ben a Ribeira Sacra, se lle vai ben a Mariña, se lle vai ben a Ancares Caurel, lle vai ben a Lugo Terrachá, lle vai ben aos 67 concellos. É dicir, cada un destes destinos ten as súas singularidades, é dicir, e temos que aproveitalas dun xeito endóxeno desde o territorio impulsándoas. E, por tanto, creemos que é importante. A Xunta así o entendeu e está respaldando desde fai moitos anos con cantidades moi importantes de diñeiro eses destinos turísticos. Nós traemos unha moción na línea das que vimos traendo todas, que desde a sensatez buscando propostas que sean de utilidade. É certo que hoxe os xeodestinos, se se traballan e se traballan ben, funcionan, poden salir ao mercado con potencia e, por tanto, aquilo de facer unha promoción íntegra da provincia, pois ao mellor Lugo ten o seu peso, pero máis se vamos con 4 xeodestinos, e o que lle vimos a pedir aquí a esta institución, dun xeito serio, dun xeito responsable, dun xeito medido, é que o mismo que se está facendo en outros territorios, o mismo que está facendo a Xunta de Galicia, que aportando diñeiro para que funcionen estes xeodestinos, porque ao final de contas, se impulsamos os xeodestinos, o único que estamos impulsando é a provincia en xeral e os concellos en particular. Os concellos teñen moi limitadas, sempre estamos con esa teima, pero é verdad, as súas aportacións económicas, é dicir, créase o xeodestino de Lugo, Terrachá, e eu estou vendo aquí a acta de formación, e o propio Concello de Lugo, o Concello dos Concellos da provincia, o Concello que ten máis presuposto que esta institución, alega que sí que quere entrar, pero que ten un problema, que ten un estudio económico-financiero e, por tanto, con ese plan económico-financiero non pode aportar esa pequena cantidad. Por tanto, nós o que pedimos é que sexa a institución provincial a que as distintas cantidades que vayan resultando definitivas da aposta por estes xeodestinos, por este destino, que a Diputación cubra esas aportacións.
Ao lado do presuposto que ten turismo é unha cantidad insignificante. Se partimos de 4 xeodestinos e 3 teñen ese tope en 50.000 euros e un en 30.000 e partimos da base que xa a Diputación coopera algo con Ribeira Sacra e con Mariña que se podía retraer de aí, sería unha cantidad perfectamente asumible, que sería unha descarga pos concellos e que os concellos, se a queren incrementar do seu presuposto, pois podrán facelo, pero nos axudaría nesta fase inicial a despegar con estes xeodestinos. Por tanto, na segunda intervención, pois profundizaremos hasta onde este queira, pero a labor é ben sencilla, é unha proposta constructiva de que a Diputación faga turismo, faga provincia, se une aos concellos e poda cubrir a resultante desas cantidades que teña que aportar como mínimo, non como máximo, nos distintos consorcios. Moitas gracias. Gracias, señor portavoz. Ten a palabra o portavoz do Partido. 6 minutos o portavoz do Partido Socialista. Bueno, bos días, graciñas, bos días a todos e a todas. Igual é ben simplemente apuntar unha situación ao respecto do que dixo ao rematar a súa intervención. Non é certo que o plan de estabilidade presupostaria do Concello de Lugo lle impida poñer os cartos que lle tocarían para formar parte do consorcio que se pretende, que se está a constituir, por certo, non está constituído aínda, non ten estatutos aínda, pero iso iremos máis adiante. O Concello de Lugo está metido nun plan de viabilidade financiera e o propio legislación estatal lle impide, mentras esteña afectado por ese plan de estabilidade financiera, formar parte de na creación de ningún consorcio, ningún outro ente. Por lo tanto, é ben, ao mellor, aclarar esa mesma situación que lle pasa ao Concello de Lugo, lle pasa a algún concello máis da provincia. E non poden, aínda que queiran, formar parte do consorcios que se queiran por constituir, que está a constituirse neste momento, que neste momento están pois dirixidas a súa constitución por dúas xestoras. Dúas xestoras que a primeira situación que terán que facer será aprobar os estatutos que aínda non están aprobados e terá que, evidentemente, fixar as cantidades que cada concello aporte. Quizá, cando asistíamos ao debate do punto 2, cando falamos das bases reguladoras do Plan Único, eu, coincido ca voceira, con dona Elena Candia, ao falar de proxecto de provincia. Pero falar de proxecto de provincia non global, non falar de proxecto de provincia, da microprovincia, de segmentar a provincia en xeodestinos, se ben unha forma e unha figura que si está contemplada na Lei 7/2011 de Turismo de Galicia, evidentemente non é o modelo que esta Diputación entende para o turismo. E, sobre todo, cando falamos de mercados globais, cando falamos de mercados de atraer xente de lugares moi distintos, moi lonxe da nosa provincia, evidentemente, falar e vender provincia de Lugo non é o mesmo que falar vender Terrachá ou vender outro xeodestino. Entendo que nos complementamos perfectamente ca diversidade que temos provincial, pero, evidentemente, con este tipo de mocións que vostedes presentan, poñemos de manifesto dúas maneiras moi distintas de concebir a provincia e de concebir o traballo nela, non? Claro, como xurden? Igual hai que facer un pouquiño de historia. Damos por constituídos dous xeodestinos, un consorcio da Ribeira Sacra e outro a Mancomunidade de Concellos da Mariña. Ben, o consorcio da Ribeira Sacra está, digamos que se aplica ao establecido na Lei de Turismo de Galicia e na creación do xeodestino, pero claro, por exemplo, a Mancomunidade do Concello da Mariña, mesmo o ano pasado, o 6 de xuño de 2007, tuvo unha modificación de estatutos, nos cuales cos seus obxectos e fins di o obxecto fin da mancomunidade será prestación parcial ou integral do servizo de recollida selectiva de transporte de residuos, a xestión e execución de plans, programas ou proxectos de interese público ou común para entidades mancomunadas, evidentemente, aquí pode entrar proxectos de turismo. Nosotros, xa o ano pasado, a Diputación Provincial, o Goberno da Diputación Provincial, colaborou no financiamento de plans de desenvolvemento de accións turísticas na Mariña con unha achega de 25.000 euros, como sabe. Outras, extinción de incendios forestais. Outra función é parque de maquinaria para obras públicas e servicios, podolle seguir dicindo, pero en ningún caso se fai referencia
a dotación propia de mecanismos para o traballo nos xeodestinos turísticos. Debe a Deputación Provincial pagar as cotas dos concellos que libremente se mancomunaron para ter uns servicios que, neste caso, son distintos ao servicio do turismo, neste caso? Debe de facelo? Igual sí, igual non. Evidentemente, dende a óptica que eu mismo expreso agora mesmo, entende que non. Estamos noutros dous. Falaba vostede que en novembro do 17 se constituíran xa os dous xeodestinos, como dice o corpo da moción. Non é certo. En xuño do 17 comenzouse un traballo impulsado pola Xunta de Galicia como resposta a un plan de turismo provincial que se estaba a impulsar dende a Diputación Provincial, que me parece moi ben, situación ca que a Diputación Provincial e o mesmo presidente se ten comprometido no seu financiamento. E fíxese así, se está comprometido no seu financiamento con os orzamentos deste ano, hai unhas partidas para os xeodestinos que se van a constituir. Cousa distinta foi o señor Balseiro os días cando se estaba esbozando a constitución dos xeodestinos, que dixo, non, eu cada un, pois, a Xunta aporta 100.000 euros. Claro, o outro día, cando se constituían as xestoras, o señor Balseiro dixo, bueno, non, 100.000 son moito, os xeodestinos non están funcionando xa desde xaneiro, pois vai a ser unha cantidade sensiblemente inferior. Claro, o modelo, como digo, é completamente distinto ao que usted presenta, o que nosotros dicimos que queremos ir a él e, desde logo, a situación real. A situación real é que o señor Balseiro organiza unha festa, a señora Candia, que afirma da moción, contrata as orquestas e tira os foguetes e despois pretende que a Diputación Provincial pague a festa, os foguetes, as orquestas e toda a situación. Vamos a ver. Non é serio. E, sobre todo, nun equipo que pretende gobernar esta institución tamén. Non é serio este tipo de mocións. O corpo da moción para nada argumenta a necesidade de que a Diputación Provincial abone as cantidades que lle corresponden a cada concello que libremente decideu adscribirse a un consorcio. Hai concellos da provincia que non o fixeron. Polas razóns que unhas delas era por estar metido nun plan de estabilidade financiera, pero poden ter outras, hai outros que non participaron nesa creación destos xeodestinos. Polo tanto, financiación sí, nosotros xa estamos aportando. A Diputación podemos ir a outros modelos, como, por exemplo, seguramente vostede sabe, o modelo da Deputación de Ourense, que se parece así un poquinho ao noso, só que mediante o INORDE, pois, a Diputación pon a mesma cantidade que poñen os concellos nos xeodestinos, pero ainda máis, a Xunta, fíxese usted aí, a Xunta de Galicia é capaz de conveniar co INORDE todos os anos 100.000 euros para o desenvolvemento de actividades turísticas nos xeodestinos. Claro, vamos a dicir todo. E despois, retrotráiome ao punto 2 deste pleno, onde se aprobaron as bases de execución do plan único, as bases reguladoras para o plan único, no cual os concellos poden destinar o 30% do global que lles corresponde en función dos criterios de reparto a turismo, a deportes e a cultura, para gasto corrente. Os concellos teñen xa a financiación oportuna para financiar para que non lles coste o pertenecer ou non a un consorcio determinado de turismo. Polo tanto, son demasiadas xa circunstancias que nos dicen que non podemos aceptar, non podemos votar a favor da súa moción. Temos unha ferramenta, os presupostos da Diputación que acaban vostedes de aprobar, os presupostos de bases de execución que se acaban de aprobar por unanimidade. Polo tanto, evidentemente, temos a ferramenta xa. Aquel concello que libremente queira deste xeito financiar a pertenencia ao club dos xeodestinos, pois moi ben, pois xa o pode facer, non lle vai a costar nada. Tuveron outra ferramenta tamén xa anteriormente, o Depo Emprega. O Depo Emprega, os concellos puderon contratar a persoal para traballar en temas turísticos nos concellos. Despois, se usted quere, lle digo cantos concellos da provincia se acolleron a esa posibilidade de contratar a personal para facer traballo na promoción turística, na información, na animación turística dos seus concellos.
Teñen ferramentas para facelo. Por lo tanto, creo que son suficientemente sabidas para que non teñamos que, evidentemente, que ter dende a Deputación volver sobre o andado e facilitando, ademais, unha sobrefinanciación que xa está contemplada no Plan Único. Entendo que incluso vostedes, pois non sei, pero poderían hasta retirar a moción, porque está xa perfectamente contemplada. Outra cousa é que miramos de promoción e falábamos no pleno anterior de colaborar, de ter ánimo de colaborar ca Xunta de Galicia, etcétera, etcétera. Bueno, pois tamén eu podo dicir un pouco como foi ese, non agora, pero se empeña ese intento de colaboración coa Xunta de Galicia, coa Axencia de Turismo de Galicia. O sea, entendo que non hai base para que, non hai nin xustificación en base para ser aprobada esta moción. Moitas gracias. 6 minutos, o vocero do BNG. De forma moi breve. Aquí estamos iniciando un proceso de reparto máis obxectivo posible cara aos concellos dos que son os fondos da Diputación. É unha realidade que, neste caso, non todos os concellos da provincia, só unha parte deles, teñen a posibilidade de facer investimento no que son o programa de xeodestinos. Co cal, é un tema que atañe directamente a turismo, investimento en turismo que foi desbloqueado, por así decirlo, no regulamento deste plan único, co cal, dende o BNG, entendemos que este debe ser un gasto que vaya incluído dentro dos cales cada concello pode justificalo no marco dese plan único. Se non chega o diñeiro que hai no plan único e hai que incrementalo polo que fose, pois temos que debatilo no seu momento. Pero unha vez que nos dotamos dunha ferramenta para repartir de forma obxectiva para que os concellos dentro da súa liberdade poden escoller en que invisten os cartos, creemos que todos aqueles cartos que van destinados aos concellos deben ir canalizados por esa vía. Pero é que máis, se sacamos diñeiro de turismo ou de calquera outra área cara aos concellos, estamos decrementando, por así decirlo, o que é os cartos disponibles para logo financiar outro tipo de actuacións, outro tipo de propostas que podamos ter a cargo precisamente da promoción turística, da promoción cultural, da promoción deportiva, de asuntos sociales, do que queiramos. En todo caso, se temos esta ferramenta ou esta separación entre o que é o financiamento dos concellos e o que é o outro tipo de política da Diputación, temos que respetalo hasta o final con todas as consecuencias. Eu, en todo caso, pediríalle, se quere, que incluya no acordo, ao final, simplemente, unha frase que diga dentro do marco do plan único. Así sí que nos parecería perfecto. Pero máis, antes do pleno, pois intentamos averiguar ou preguntar se sería xustificable este tipo de gastos dentro do plan único e dignos que sí, sin ningún problema. Co cal, eu creo que sería o ideal, que se puderan xustificar, que un concello se decide investir en turismo o poida facer e o poida meter no marco deste plan sin máis complicacións. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Vamos a ver, vamos ir con puntualizacións moi breves porque non se entera. Mire, primeiro empezou a súa intervención dicíndome que non era exacto o que eu decía do Concello de Lugo. Esta é a acta firmada por o secretario e eu dígolle o que di o secretario literalmente. Dice: está presente doña Carmen Basadre Vázquez, concelleira do Concello de Lugo, que manifesta que non poden adherirse por mor dun plan económico financiero polo que abandona a reunión. O sea, eu creo que é meridiana. Eu leo unha acta, eu non sei se usted ten outra información. Pero bueno, ahora resulta que inventamos o plan único, o bloque xa se dá por contento, xa non necesita máis, aquel plan de vamos a facer provincia pasando as transferencias aos concellos, pois será cando son iniciativas del, e resulta que co plan único resolvemos todo. Os problemas que teñen os concellos, co plan único, xa fixemos bastante, como xa esta Diputación non é necesaria, ao mellor plantexarnos os plenos unha vez ao ano e o resto, porque o plan único xa arranxa todo. Xa dice que, claro, que hai que facer un plan de provincia porque os geodestinos non aportan. E dice, oiga, mire, os seus resultados de provincia, se lle quito os datos de turismo da Mariña e se quito os datos de turismo da Ribeira Sacra, dígame que fixo usted durante 11 anos. Cales son os resultados turísticos da provincia sin eses dous xeodestinos os cuales o traballan e o generan eles?
Mire, a Xunta de Galicia non inventa isto. A Xunta de Galicia invento e pon pasta. E pon, además, en planes bianuales. O sea, nós estamos recibindo en Ribeira Sacra 200.000 euros e 160.000 nun plan bianual. Non inventa, non hai iso de Balseiro paga a orquesta, Candia tira a pólvora e nós pagamos a orquesta. Mire, bueno, é que ao mellor non sirven para o cousa. Como non teñen iniciativas e non son capaces de liderar, pois, se non saben bailar, terán que pagar a orquesta. Mire, as propostas que lle traemos aquí son propostas constructivas, son propostas realistas. Cando se una a elas, vai acertando, e cando non, o que fai é enfrentamentos estériles. Pero o máis grave de todo isto é que non se entera de nada. Dicir, nós acabamos de aprobar un presuposto que este grupo facilitou e que ustedes como equipo de goberno presentaron. E vaya el, que ten 4 partidas moi claras. Para os 4 xeodestinos, 25.000 euros por concello. Ou sea, por xeodestino. 100.000. Estamos lle pedindo eso. Estamos lle que lle den forma para que sean as aportacións dos concellos. E ustedes dicen non. Pero como dicen que non a unha cousa que xa está presupuestada nas subvencións nominativas? E me dice que retire isto. Mire, non vamos a retirar un tema que entendíamos que iba na línea do goberno, porque é o propio goberno o que ten os seus presupostos aprobados a súa iniciativa, no que figuran nominativamente 25.000 euros para cada xeodestino, que é certo que por tamaño, población, pois deberíase reforzar en algún caso, e o que pedimos é que cumplan co que teñen aprobado, que cumplan co sentido común, que cumplan o que poñen nos seus presupostos. E me dice que isto é inviable, que é imposible, que económicamente non sei que. O que lle estou dicindo é que os concellos que, como no de Lugo, non poden entrar aí e que si queren, ustedes lle poden dar ese balón de oxígeno. E non só hai o Concello de Lugo, que hai máis. Por lo tanto, eu entendo que a mellor forma de facer provincia é reforzar o papel dos xeodestinos, é reforzar o papel dos concellos. Se os concellos poden estar aí... Mire, usted falaba da Diputación de Ourense. Mira, a Diputación de Ourense é decidible, ten un plan moi claro. Nos xeodestinos que hai feitos en Ourense, a Diputación pon a mitade do que teñen que poñer os concellos. Os concellos acordaron poñer €1 por habitante de concello a comarca e a Diputación lle cubre ese euro e os concellos aportan o outro, porque poden económicamente e teñen uns consorcios máis competitivos. Dicir, eu non sei cal é o problema. Dicir, nós vamos a seguir poñendo en Ribeira Sacra desde os concellos. O que teñen que facer é ustedes executar as partidas que teñen. Eu creo que é un tema que está suficientemente debatido. Ustedes o que teñen que decidir é se xa cree que co plan único e con ese tope do 30% resolveron os problemas turísticos da provincia e o resto prefieren seguir pagando orquestas ou se lles apetece bailar. É dicir, e para bailar hai que entrar, hai que participar, hai que ter unha idea de provincia, hai que ter unha idea de proxecto e saber cando menos o que figuran nas súas partidas económicas. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do PSOE. A verdade é que non sei se fixo un máster en darlle volta ás cousas ou que realmente non se entera. Se fixo un máster para darlle volta ás cousas, pois lle dou na boa. Pero se non se entera, pois hágaselo mirar. Hágaselo mirar, porque que terá que ver as aportacións que ten xa en presupostos, en orzamentos, a Deputación Provincial para cada un dos xeodestinos cos aportes que teñen que facer os concellos aos xeodestinos pola razón de pertencer a él. Ningún. Eses cartos están xa destinados a un fin. Eso xa está. Os aportes aos xeodestinos da Diputación xa está. Por lo tanto, por iso digo que faigas o mirar. Igual ainda non entendeu o concepto que para pertenecer a unha asociación hai unhas cotas de entrada. E despois, esa asociación se pode financiar pois cos cartos dos socios, cos cartos de unha subvención, cos cartos de outra entidade, etc. etc. É o mesmo plantexamento. Os xeodestinos, os consorcios, o financiamento, é o mesmo. Os socios pagan por pertenecer a ele. Nosotros xa temos establecido nos orzamentos, non trate de darlle a volta porque é así, e senón ten que revisar ese concepto. Xa temos establecido nos nosos regulamentos eses cartos para os xeodestinos para a promoción e o funcionamento dos xeodestinos. Xa está. Outra cousa é que despois o concello, o socio que quere participar de xeodestino, que paga a súa cota e a pode facer, ademais, con cargo ás ferramentas que lle dá a Diputación, con cargo ás ferramentas do Plan Único, que pode destinar eses cartos por ese plan, co cual xa non ten que pagar esa cota, xa non fai falta que desembolse eses cartos o concello. Non entendo máis, o sea, le podemos dar as voltas todas. Os de Ourense si poden, os de Lugo non. Home, pois o mellor.
Os de Renso igual teñen unha actividade económica aos concellos maior que os de Lugo. Isto dice os de Odesa si poden. Eu non sei con cantos concellos falou a usted na provincia de Lugo, para ser que non poden pagar a cota para pertenecer ao Club dos Xeodestinos. Seguro que se alguno non podía pagar, xa dixo non. Que vamos facer? Pagarlle a uns e a outros non? Cando hai unha ferramenta que permite que cada concello poida destinar eses cartos, que non son demasía, non é cuestión de cartos, é cuestión de principios e de maneira de actuar. Non hai máis. O sea, aprobar a moción non ten sentido. O sea, non ten sentido ningún. Meta a cabeza, estruture outra vez o sistema dos xeodestinos, da participación dos concellos, da participación nos clubs, da participación nos colectivos, e despois cada un que se financie como poida, que busque a financiación, cada despois haberá personal técnico, que terá que buscar a financiación toda a máxima posible para desenvolver as súas accións de formación, de promoción, de todo o que queira. Deso se vai tratar tamén que ese xeodestino seña capaz, que esas persoas técnicas que contraten nese consorcio señan capaces de desenvolver accións que beneficien ao turismo. E dicía moi ben, concordo con vostede, se a Ribeira Sacra lle vai ben, a provincia lle vai ir ben, se a Mariña lle vai ben, a provincia lle vai ir ben, se o Cares Courel lle vai ben, a provincia lle vai ben, a Terrachá, etc. Vai ser un complemento de todos eles, evidentemente, pero, insisto, é un modelo completamente distinto, o que vostedes aprobaron na Lei 7/2011 de Galicia, o que nosotros, que participamos nel, e así o fixemos saber desde un principio, e fixo saber o señor presidente desde o momento que o señor Balseiro dixo vamos a constituir os xeodestinos, vale? Perfecto. Ahora, non é o noso modelo, colaboramos e participamos nel e dimos a palabra de ter orzamentado para este ano xa, o compromiso foi ese e está dada. A que deu o señor Balseiro non está. Por iso digo que igual que quen ten que pagar o que queren é que paguen a parte do acordado a Deputación. Os concellos teñen que ter tamén a súa responsabilidade de pertenecer a un ente que é, neste caso, o consorcio. E teñen que telo. E se consideran que é tan importante para eles, teñen a ferramenta a partir do plan único para que non lles coste nada. E se queren que é tan importante para eles, poden no Depo Emprega, por exemplo, en vez de poñer tantos peos para arranxar, non vamos a dicir o que, técnicos que poden entrar polo plan do Depo Emprega para desenvolver accións turísticas nos concellos. Eso sería lóxico. Pero xa digo, só os 6 concellos na provincia se interesaron no Depo Emprega por este modelo de traballar en relación ao turismo. Por lo tanto, reafírmome, revise a situación de pertenza a un consorcio, a un xeodestino, cales son os deberes de cada un pola súa pertenza e, evidentemente, o noso voto non vai ser favorable. 3 minutos ao concello do BNG. Bueno, que quede claro que, polo menos dentro do BNG, para nada nos damos satisfeitos co plan único. Sigue sendo cativo. Ademais, ojalá incluíra o 100% do orzamento da Diputación, por nós encantadísimos, que pasara directamente o diñeiro aos concellos o investiran según o seu propio criterio e xa os veciños lle pediríamos contas ao alcalde ou aos alcaldes correspondentes de como invisten ese diñeiro. Eso sería o ideal, pero non é esa a situación que temos. Vais avanzando, eu creo que pouco a pouco vamos mellorando, non? Pero, en todo caso, o BNG é coherente cos acordos aos que chega e dotámonos dunha ferramenta este ano que pode ser modificado o ano que ven. Insisto, se non chega o volumen que ten a dotación do plan único, pois decidamos neste pleno e aumentalo. Pero, en principio, o que vai canalizado de reparto obxectivo para os concellos vai aí, e cada concello, dentro do diñeiro que ten, poderá decidir en que o mete. Se quere metelo no xeodestino, meterá. Se quere metelo noutra cousa, tamén o fará. A min preocupa, por exemplo, aprobar cuestións que logo non se leven a cabo. O sea, aquí temos un montón, unha lista de acordos que aquí temos, que non é dos concellos, que é donde creo eu que temos que actuar, que están sin cumprir. Eso sí que me preocupa, e eso sí que teremos que abordarlo antes ou despois, o cumprimento dos acordos plenarios, non? Eso sí que é certo, que son cartos ou son partidas económicas que non eran destinadas inicialmente aos concellos, que é onde creo que nós podemos actuar unha vez que aceptamos as reglas do xogo e aceptamos, por tanto, o plan único. Decir isto, no fondo,
preocúpame, porque ao mellor o que dicía a señora Candia ao principio de que o plan único ven para quedarse, ao mellor non o teñen tan claro do que significa aprobar un plan único. Se o aprobamos, temos que respetalo, creo eu. E mire que a palabra non é que me doia, por decirlo de unha maneira, non? Pero si é certo que sería magnífico poder dicir, bueno, pois aqueles concellos que só son uns poucos, pagarlles estas cantidades, por certo, son cantidades realmente, non vou dicir insignificantes, que non hai nada insignificante, non? Pero son, dado o orzamento da Diputación e incluso dentro do orzamento de cada concello, estamos falando de cantidades realmente pequenas, por así decirlo, que representan un porcentaxe moi pequeno do orzamento municipal en cada caso. É dicir, se un concello non quere asumir isto, seña vía plan único, seña con fondos propios, é porque non quere facelo, non porque non teña fondos ou porque a Diputación non lle lo pague. Eso que quede claro, porque parece que estamos falando de unha millonada e máis ou menos en números redondos estaríamos falando de 200.000 euros para toda a provincia. O sea, menos do que se le va a hacer dunha tacada, dunha subvención, por exemplo. Por insistir no mismo e seguirlo facendo hasta que me canse. O sea, que non estamos falando aquí de ninguna cousa estratosférica, non calquer concello pode asumir. Co cal, insisto, que o metan dentro do plan único, o plan único se ve que non chega, estas cousas e outras poden aparecer, o ano que ven, aquí entre os 25 diputados e deputadas, decidimos incrementalo, sin máis, sin problema ningún, e dentro da autonomía local, cada concello que faga o que cree oportuno. Un minuto para rematar, o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Eu, señor Vidal, como sou un homo humilde, intentarei facermo mirar. Se me pudera estar a usted a dirección donde vai, xa aforrábamos cartos. Eu creo que aquí hai que ser coherente, señor Ferreiro. É dicir, o que non podemos decir é, cando vamos a servicios que son mancomunados, como poden ser os GES ou moitos que se aprobaron, que cubran esas aportacións a Diputación, e nunha cantidad que usted dixo moi ben, unha subvención que aleve calquer outro organismo é superior ao que pedimos por 67 concellos da provincia, que é poder facer un plan turístico, un plan responsable, que se os concellos reciben esa axuda da Diputación van a incrementar as súas actividades, que é unha cantidad asumible, e o que estamos hoxe dicindo non é aos 67 concellos da provincia. Estamos dicindo non a un posicionamento turístico e, por tanto, cada un será responsable do que faga. Nos creemos que os xeodestinos é unha boa forma de promocionar e dar a coñecer a provincia dentro desa singularidade que ten cada un dos microdestinos, e eu estou convencido de que, ao final, ustedes acabarán facendo esa aportación. Unha parte porque a teñen en presuposto e outra parte porque o sentido común se acabará impoñendo. É certo que a usted sempre lle tocan estes marrós de ter que librar para un lado ou para outro e, ao final, se impondrá. Se non se impón neste ano, se impondrá para o ano que ven. Usted dice, este ano temos os presupostos aprobados. Este ano os xeodestinos están constituíndose. Isto vai afectar a participación económica no ano que ven. Con este ano resolven que as partidas que teñen. Por lo tanto, eu insisto, hoxe dicenlle que non a 67 concellos da provincia, de todos os cores políticos, independentes do Bloque, do PSOE e do PP, hoxe dicen que non a poder seguir traballando porque unha provincia se posicione turísticamente ao lado do que están facendo outras e hoxe lle están dicindo non ao traballo que están facendo desde moitos consorcios que me parece que é un traballo importante. Por lo tanto, vámonos facer mirar todos e vamos a pensar en clave positiva. É dicir, eu creo que é unha proposta seria, é unha proposta sensata, con moi pouco alcance económico e que, de alguna maneira, sería un xesto máis hacia os concellos. Moitas gracias. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda rexeitada a moción. 11º punto. 11º. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á actualización e reforzo do servizo de teleasistencia domiciliaria dotando de medidas complementarias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi ben, moi bons días, moitas gracias.
Ben, o Servicio de Teleasistencia no Fogar é unha prestación social de atención inmediata enmarcado dentro dos servizos sociais comunitarios que permite a mobilización de recursos ante unha situación de emerxencia ou necesidade domiciliaria, así como social ou sanitaria, mediante o emprego de dispositivos telemáticos que son de uso sinxelo. Trátase, polo tanto, dun servizo que conta con profesionais cualificados e preparados para poder dar resposta inmediata ante situacións de soidade, de necesidade de apoio ou de emerxencia, avisando e favorecendo a permanencia e a integración no seu entorno familiar e social ás persoas que, malia ter limitacións na súa autonomía ou por atoparse nunha situación de risco ou illamento social, non precisan dunha atención permanente presencial, para que, así, estas poidan ter a seguridade e a tranquilidade de que, ante unha situación de emerxencia ou de necesidade, contan con un servicio de apoio e de comunicación permanente durante as 24 horas do día en todos os días do ano. En definitiva, como sabemos todos os que hoxe estamos aquí, un servicio de apoio fundamental na nosa provincia e máis se temos en conta o perfil demográfico da mesma ou a súa dispersión xeográfica, motivo polo que o Grupo Provincial do Partido Popular, cando asume no 2015 competencias de goberno, toma a determinación de afrontar o custo íntegro deste servicio para facelo máis social. Compre lembrar que o funcionamento deste servicio ata esa data estaba instalado nunha dinámica que parecía estar viciada, na que se estaban a desprezar un tercio das plazas que se contemplaban no contrato coa empresa concesionaria do mesmo. Cabe lembrar que este servizo non concedía novas altas dende o ano 2006, polo que era un servicio que estaba abocado a desaparecer, no que se entendía que era preciso, polo tanto, intervir. Así, na liña de actualizar e de estender o servizo, dende o Grupo do Partido Popular se instaba a Deputación de Lugo a elaboración dunha nova ordenanza adecuada ás necesidades actuais que permitira, polo tanto, novas altas e unha maior calidade de atención e de prestación deste servizo, cuestión na que xa se estaba a traballar nos meses en que este grupo estivo no goberno. De feito, como saberán, se deixaron indicacións ao respecto. Había unha carta que quedou enviada días antes de que pasáramos a formar parte da oposición, unha carta enviada aos técnicos municipais dos servicios sociais comunitarios para unha reunión de traballo, e había tamén unhas encomendas que deixou a deputada que lles fala, encomendas da área de benestar, igualdade e xuventude. Como deputada delegada da área de benestar do goberno saínte, informando, dando traslado ao deputado ou deputada da área de benestar do goberno entrante, na que no primeiro punto xa lle facía a seguinte encomenda. SAF e teleasistencia. Está pendente unha reunión cos traballadores sociais da provincia a fin de coñecer a realidade dos concellos acerca das necesidades en materia de teleasistencia e de servicio de axuda no fogar. Así mesmo, estaba prevista unha reunión para coordinar un proceso de novas altas no servicio de teleasistencia e prever a modificación da ordenanza que regula o servizo, a cal data de 2006. Polo tanto, unha ordenanza que non estaba actualizada e que era preciso facelo para así poder empezar a dar novas altas e revitalizar este servizo. Compróbase que tras a entrada en vigor desta ordenanza que se levou a cabo en setembro de 2016, un ano despois desas encomendas que lle facíamos dentro do Partido Popular, pois na actualidade o servicio se viu revitalizado, non? De feito, así o anunciaban onte os deputados do Partido Socialista e do Goberno nesta deputación. Entonces, revitalizouse este servizo e incrementouse, polo tanto, a prestación a eses usuarios aos que non se lles estaba a dar. Entón, estamos ante un servizo, como lles digo, actualizado, que colleu impulso novamente. Así, é unha cuestión da que nos alegramos, nos congratulamos, pois, cando un sementa
gosta de recoller froito, non? Froito que neste caso, ademais, beneficia ao conxunto da provincia. E á vista destes avances, consideramos que estamos agora nun momento de dar un paso máis, de seguir mellorando, de non baixar o pé do acelerador e seguir mellorando en calidade de atención dentro das posibilidades que se albergan na esencia deste servicio. Na actualidade, o Servicio de Teleasistencia presta unha atención integral que queda limitada no marco domiciliario, aínda que as posibilidades do servizo son maiores. De feito, algunhas administracións xa están a facer uso de modalidades complementarias como dispositivos móviles ou dispositivos de localización GPS de persoas que melloran, de alguma maneira, a rendibilidade do servicio e favorecen a seguridade e a tranquilidade dos usuarios e das súas familias. Estas modalidades, como saben, permiten lanzar unha sinal de alarma aínda cando a persoa usuaria se atopara fora do domicilio e tamén a posibilidade de contar con un dispositivo xeolocalizador que permitiría coñecer a ubicación da persoa cando fose preciso por razóns de seguridade ou de emerxencia. Poñamos por caso persoas con algún tipo de problema de orientación ou deterioro cognitivo, preocupacións que distintos familiares de usuarios do servicio ou algún alcalde desta provincia trasladou a este grupo. E é por iso que, dende o Grupo Provincial do Partido Popular de Lugo, considerando relevantes estas cuestións, e considerando tamén necesario potenciar o uso destas medidas complementarias do Servicio de Teleasistencia que virían a completalo e a beneficiar aos usuarios, como decía, e a ofrecerlles a posibilidade de incrementar a ratio de seguridade e de cobertura, así como favorecer, como tamén lles decía, a tranquilidade dos familiares. Xa remato, acorda someter ao pleno desta corporación a aprobación dos seguintes acordos. Un sería que a Deputación Provincial actualice e reforce o Servicio de Teleasistencia domiciliaria dotando de dispositivos móviles e xeolocalizadores, ofrecendo unha maior cobertura e calidade das prestacións, e outro punto sería que a Deputación de Lugo puxera en marcha, en colaboración coa Xunta de Galicia e coas corporacións locais lucenses, a creación dun grupo de traballo para optimizar os recursos en coordinación e coordinar as accións e prestacións en materia de teleasistencia domiciliaria. Me presentaban ao principio, ao comezo deste pleno, unha emenda de sustitución, na que un punto que di implantar, estudiaría e, de ser viable, implantaría os servizos, a Deputación estudiaría e, de ser viable, implantaría os servizos complementarios que reforcen e ofrezan estas prestacións. Ben, sería, simplemente para poñer en marcha, evidentemente, entendemos que hai que estudiar se é viable ou non. Nosotros, en ese caso, non estamos en desacordo, non nos importa cambiar ese primeiro punto, o que sí que non queremos eliminar é o segundo punto, porque nos parece importante e nos parece fundamental en toda a intervención e en toda a planificación social, pois é básico os recursos, polo tanto, unha coordinación tamén nos parece importante para un maior aproveitamento e xestión dos recursos. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o vocero de BNG. Sí, para nós todo o que sexan melloras na teleasistencia, desde logo que é benvido, non? Eu creo que aquí todos os grupos políticos que tuvemos tenen responsabilidade en benestar social a respecto da teleasistencia, puxemos o noso gran de area, non? Efectivamente, cando estuvo o Partido Popular, exonerou aos concellos de pagar a súa parte, asumindo todo a Diputación. Tamén se levou adiante esa ordenanza, creo que foi a finales do ano 16, que tamén foi positivo. Eu tuve esa responsabilidade, tamén tivemos que asumir un custo xusto no momento en que o goberno de Mariano Rajoy se desentendeu da teleasistencia, porque era quen prácticamente estaba pagando a maior porcentaxe, era o Estado, era o Ministerio de Asuntos Sociales. E nós, daquela, tuvemos que asumilo, efectivamente, puxéramos 65%, 65-35, nunha reunión que tuveramos con todos os concellos, xa digo, despois veu o Partido Popular, e suprimiu esa parte dos concellos, o que foi ben recibido, lóxicamente, polos concellos.
E mellorouse, como dixen antes, esa ordenanza que levou adiante xa estando no goberno o PSOE. Polo tanto, todas as propostas que se faigan ao respecto son benvidas. Efectivamente, aí hai unha emenda do Partido Socialista que dice, como dicía antes Mari, de ser viable, non? Que se puntualice de ser viable. Tamén nos parece ben esa emenda. Na segunda parte, o segundo punto de acordo, cando se fala de que a Diputación de Lugo poña en marcha, en colaboración co Xunta de Galicia, corporacións locais, a creación dun grupo de traballo, pois sí, ao mellor tenen que ser esas as que se tenen que reunir. Non vou entrar no tema, pero mágoa que non fora tamén co Ministerio de Asuntos Sociales. Iso xa é recuperable. O Estado desentendeuse da teleasistencia e aí nos queda, non? E amaña esa xunta, e se non se amaña a xunta, que se amaña a Diputación, e se non os concellos. Todo o mundo botando balos fora. Ao mellor era bon tamén que algún representante do Ministerio de Asuntos Sociales, pero xa sei que eso vai ser dificilísimo ou imposible, porque, entre outras cousas, o Ministerio de Asuntos Sociales desenténdese de moitos temas sociales, como era o tema da teleasistencia. Decir que é un servicio que está moi ben valorado por todos os cidadáns e cidadás que hai que seguilo mellorando. Lóxicamente, porque, desgraciadamente, cada vez temos xente máis sola no rural. E como se desprende pois do informe que presentaban ontes tanto Sonsoles como Álvaro, a imensa maioría son usuarias, non son usuarios. E son mulleres que viven solas e de máis de 80 anos. O que enlazo co que dicía antes o meu compañeiro Ferreiro na exposición da súa moción relativa ao 8 de marzo, que efectivamente non é só a brecha salarial, é tamén a brecha das pensións, toda a marxinación que está sufrindo a muller en tema de asistencia social e en tema laboral. O vocero do Partido Popular. Perdón. Do PSOE, perdón. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que fixo vostede unha descripción perfecta do que o servicio de teleasistencia, señora Teijeiro, é verdade que se lle esqueceu dicir que antes o financiaba o 65% o Goberno do Estado a través do Inserso con unha axuda económica á Federación Española de Municipios e Provincias para o mantemento económico desta actividade, co 35% as diputacións, e que desde que goberna Rajoy, pois, se fan cargo del as diputacións, os concellos ou as diputacións, pero, dende logo, o goberno central desapareceu. É verdade que vostedes, cando deixaron de gobernar, tiñan previsto todo estaba en previsión, pero feito, en realidad feito, moita cousa non lle atopamos. De feito, ainda lembro alguna asociación que viña por ali e dicía é que me dixo a diputada que nos iba a dar unha subvención de non sei canto diñeiro para non sei canto. Nin había reserva de crédito, nin había inicio da proposta, non había absolutamente nada. Pero dentro de toda esa previsión, conseguimos aprobar a ordenanza. E vostedes entraron en pánico pensando que era unha ordenanza que iba a ter unha contestación absoluta dos profesionales do sector e que había que reunilos aquí. E reunímolos aquí e o único que plantexaron de modificar na ordenanza foi retirar o criterio de renda pola súa complexidade na tramitación administrativa. E ese paso, esa vontade dinámica do Goberno permitiu que se desen de alta máis de 500 persoas no servicio de teleasistencia e que hoxe, no ano 2018, ainda contemos con 90 e pico ou 80 e pico plazas que poden solicitar os diferentes usuarios. Eso significa que da dotación presupuestaria tampouco quedan pois diñeiro todos os anos que se poden meter noutra cousa porque se están gastando realmente no que está contratado. Pero como prestamos o servicio é a razón da nosa emenda que é constructiva. Prestamos o servicio a través do contrato con unha empresa que foi a un concurso, a unha licitación pública, con unhas características, con unhas condicións, con un réxime económico e de prestación do servicio. Se agora a metade da duración do contrato planteamos
que cambien os servizos contratados, incluímos novas prestacións con precios que non foron suxeitos á licitación pública. E, ademais, como se chama eso? A ABC, non? Seríamos portada incluso do ABC, non? Pois iso é o que queremos evitar. Este contrato remata en xullo do ano 2019. E o Goberno está traballando, significadamente a compañeira Sonsoles, e quizás esas campanas teñan oído vostedes por algún pasillo e agora veña esta proposta, en precisamente millorar a complementación de servicios accesorios á teleasistencia para aquelas persoas que o necesiten, que o precisen ou que o queran ter como garante de seguridade. Moi importante que a teleasistencia da Diputación é para persoas autónomas, non para dependentes, é gratuito. A teleasistencia para dependentes ofrece a Xunta de Galicia. Con copago, por certo, pero non é ese o obxecto do debate. Se unha persoa ten problemas de orientación, ten un problema grave de memoria que lle impide a súa ubicación, o preocupante non é que a teleasistencia da Diputación non teña geolocalizador. O preocupante é que ese señor non teña teleasistencia por dependencia, que é a que ofrece a Xunta de Galicia, porque se esa persoa non é dependente, pois que veña alguén e non lo explique, porque é moi difícil de entender. Non. E máis alá deso vamos a traballar en eso. Por eso a nosa proposta. O do punto 2, ningún problema en que se manteña. Non sei que operatividade vai ter eso. Cando o punto 2 se suprimía a súa necesidade se a Xunta de Galicia implantase de unha vez a historia social única que demandan os traballadores sociais, que demandamos moitas forzas políticas, e que é a clave para que unha persona, aparte do seu historial clínico e de todos os historiales que teñen as administracións de cada un de nós, pois teña a súa historia social única. É dicir, unha persona que incluso pode desaparecer, recoller confundido un autobús en Lugo e aparecer en Irún, que un traballador social, que un axente, unha autoridade, poida acceder ali e ver que patoloxía ten ou que situación ten e como contactar cos demais, co seu entorno. Sencillísimo. De todos modos, que se coordinen. Bueno, que se coordinen. Eu lembro que naquela reunión o que se poñía de manifesto é que realmente faltaba esa información por parte da Xunta de Galicia de que altas estaban tramitando en dependencia ou non. Paréceme ben que se poñan de acordo e que fagamos confluir a información en un punto para que os traballadores e traballadoras sociais, que ao final son quen xestionan estes casos a diario, pois poidan facelo con máis eficiencia de cara ao usuario. Por lo tanto, se acepta esa proposta que nos emplaza a renovación do contrato, a renovación non, a licitación de un novo contrato para introducir estas opcións que sexan viables non económicamente, só técnicamente. Os geolocalizadores non funcionan en todos os espacios. Tamén estamos observando que opcións hai para mellorar a geolocalización en toda a provincia. Con esa comisión non hai problema ningún en apoiar algo que xa anuncio tiñamos en mente facer e que faremos se para xullo de 2019 seguimos gobernando a Diputación Provincial. 3 minutos o voce do Partido Popular. Ben, pois alégrome de que xa o tiveran en mente, como supoño que terían en mente durante máis de 8 anos, reformar esa ordenanza, non? Dicen que marzo é o mes no que canta o cuco, pero vostedes, neste caso, adiantáronse uns días, sería polo sol, non? Falo a colación de, que onte anunciaban, non? Esa revitalización deste servizo e anunciaban, un pouco a noticia, non? De que además nos alegramos en parte ou na totalidade, non? Porque foi o Partido Popular, cando estivo no goberno desta Diputación, o que marcou ese punto de inflexión para que o servicio de teleasistencia volvera a ser o que fora antano e ademais tivera esa melloría
melloría da que vostedes sacaban peito onte. Non? Canto, a veces, unha pequena, un pouquiño de humildade, pois non ven mal, porque, bueno, pois un mira, repasa o que fai, evalúa, e, bueno, pois se está ben, congratúlase, e se non, pois trata de corresilo. Falaban vostedes dun servizo máis profesional, máis humano, máis social. Home, os profesionais coido que seguen sendo os mesmos, e humanidade coido que tamén seguen tendo a mesma que tiñan antonte. E, bueno, pois máis social. Home, máis social este servicio empezou a selo no 2015, cando o goberno do Partido Popular decidiu asumir o custo íntegro do mesmo. Falan tamén, e falaba tamén o señor portavoz do BNG, que o Partido Popular se desentendera deste servizo e que se eliminara ese apoio por parte do Goberno Central ao mesmo. O que non decía é que nese momento, penso que ademais a mesma persoa que falaba tiña, bueno, pois era responsable desa área, da área de benestar, e foi chamado, ou foron chamados, todas, igual que todas as deputacións de Galicia, pola Xunta de Galicia, para reordenar de alguna maneira este servicio, repartir ou ver como asumir os costes do mismo, logrando un mellor aproveitamento do mismo, e vostede non di que a Deputación de Lugo foi a única deputación galega que non chegou a un acordo coa Xunta de Galicia. A Deputación de Lugo foi a única deputación galega que durante 8 anos estivo sen dar novas altas ao servicio. Vostede non di que durante eses anos a Xunta de Galicia foi a que asumiu esas altas ás que vostedes lle daban as costas. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o vocero do BNG. Eu creo que Mari se estaba liando co SAF. Unha cousa é a teleasistencia, outra cousa é o SAF, que o debatimos no seu día. Era para puntualizarlle eso, nada máis. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. É verdade que daquela houve 3 diputacións que gobernaba o Partido Popular que se aliaron coa Xunta de Galicia con Feijóo. E decían, demonizaban a de Lugo porque non firmaba o convenio. Salulles moi ben a de Coruña, Pontevedra e Ourense que firmaron ese ano. Pasou o ano, acabouse a festa, acabouse a romería e paparon o SAF como a de Lugo, como a todas. Que era a intención que tiña Feijóo, que pagaran as diputacións e el salirse de rositas haciendo unha foto moi bonita, así, con os presidentes de la diputación. Eso teñennos moi acostumbrados. Estamos de acordo en que vamos a mellorar deste servicio, que creo que é o importante. É verdade que vostedes teñen unha teima, unha cuestión que non son capaces de superar, que é que creen que para que pase algo, para que suceda algo positivo para os veciños ou para alguén, ten que ter padriños. E ás veces os feitos, señora Teijeira, teñen pais. E os pais de isto non necesitaron o padriño do Partido Popular para mellorar a vida de moitos veciños e veciñas. Os pais de estos están claros. E son o Partido Socialista, cando asume a competencia de benestar, que fai a proposta de modificar a ordenanza. E saber quen é o pai ou a nai de eso é moi fácil, porque é velo expediente a ver quen firmou. Eu acórdome de quen non firmou. Non sei se vostede se lembra ou non. De todos modos, pode revisalo. E a firma é a dun socialista, con lo cual non reivindique padrinazgos a aquelas cousas que ainda teñen pais que miren por elas. Un minuto para rematar. Pois claro que sí. Os feitos teñen pais. Pais e nais, claro que sí. En 3 meses, que casi non nos deu tempo. Se nos deixan estar un pouquiño máis, ya arreglábamos a deputación toda. Que quere que lle diga, home? É que, vamos, que me veña a sacar peito cando 8 anos, máis de 8 anos estiveron. E eu cando chegamos a esta deputación, a pregunta que se fixo cando eu vin o tema, o expediente que me manda a mirar de teleasistencia, preguntei por que non se dan altas. E os técnicos decían que non se sabía cal era o motivo polo que non se estaban a dar altas. A realidade era que a Deputación de Lugo era a única galega, se puxeran ou non de acordo coa Xunta de Galicia, pero a única que estivo 8 anos sen dar novas altas. E casualmente, cando se reforma a ordenanza, e xa lle digo que lle deixamos a encomenda feita, non xa tiñamos as cartas mandadas, pero bueno, cousas da vida, non poidemos seguir gobernando, pero as cousas, quedoulle todo o traballiño allanado, señor Santos. O mellor deberíamos estar agradecido. Moitas gracias. Bueno, pasamos á votación, non sei se aceptan a emenda.
E xa dixen que aceptamos. Esperamos que non se quede nunha excusa para non facelo. Nada máis, moitas gracias. Pois entonces, se aceptan a emenda, hai unanimidade. Moi ben. 12º punto. Décimo segundo, darse conta das resolucións ditadas dende o día 2 ata o 31 de xaneiro de 2018, que figuran inscritas no libro de resolucións. 13º. No terceiro non hai comunicacións. 14º hai rogos e preguntas. Hai unha pregunta do Benegar relativa á canceira de Monforte, na que pregunta como están ahora mesmo. Pois ahora mesmo a fecha de hoy estamos valorando ubicacións que aporta o Concello e unha vez que te a ubicación decidida, pois fará o proxecto e se licitará o antes posible. E outra pregunta do Partido Popular referido á ordenanza de Lugo. Eu vou traelo antes de que sea posible, dicir que se podo ser para o seguinte pleno, vai estar para o seguinte pleno, e antes de traelo a pleno vamos a intentar consensuala porque é unha cousa que tampouco non ten máis importancia política. Creo que é un tema de razonamiento económico máis que outra cousa. Así que, se non hai máis temas, levantamos a sesión.